Bos días, señoras e señores diputados, público que nos acompaña, medios de comunicación, funcionarios da Casa. Imos dar comenzo ao pleno ordinario correspondente ao mes de abril do presente ano. Empezamos, como sempre, como procede, por o primeiro punto da hora do día, que é a acta da sesión anterior, celebrada o día 25 de marzo. Non sei se hai unha cuestión a acta. Non hai. Sometemos entonces a votación. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 25, non hai votos en contra nin abstencións, por lo tanto, queda aprobada por unanimidade. Punto segundo, é unha declaración institucional da Diputación de Lugo polo Día Nacional da Convención sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade do día 3 de maio de 2025, que nos foi remitida pola Federación Española de Municipios e Provincias. Hai acordado un acordo entre os tres voceiros, por lo tanto, sometemos a votación directamente, se vos parece. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 25, non hai en contra nin abstencións, por tanto, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 3, que é unha proposta para a adhesión da Diputación de Lugo á rede de entidades locais gandeiro-cárnicas que creou a Federación Española de Municipios e Provincias. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Non sei se vai haber alguna intervención. Ou sometemos a votación. Bueno, pues sometemos entonces a votación. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 25, non hai en contra nin abstencións, queda, por tanto, aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 4, que é a aprobación inicial do Plan Económico Financeiro 2025-2026. Dictamen da Comisión. A Comisión Informativa de Economía, Recadación, Facenda Especial de Contas, por maioría, coa abstención de señores deputados don José Demetrio Salgueiro Rapa, don Luís Fernández Ditián e don Francisco Javier Balado Teijeiro, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda informar favorablemente a proposta sinalada no epígrafe e propoñer ao Pleno a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para explicarnos que consiste esta proposta, ten a palabra a dona Carmela López. Gracias, señor presidente. Moi bo día a todas e a todos os compañeiros, prensa e público que nos este vendo neste pleno. Ben, traemos hoxe ao Pleno da Deputación o Plan Económico Financeiro 2025-2026 e consecuencia, como sabedes, do incumprimento da regra de gasto do exercicio 2024. Que queremos deixar claro? Que ese incumprimento non é da Deputación, senón, como ben sabemos, se explicou na Comisión Informativa e polo Consorcio Provincial de Bombeiros, xa que, como marca a normativa, o análise faise a nivel consolidado e, polo tanto, é necesario aprobar este plan. Sabemos que o Consorcio presta un servizo esencial, ten uns gastos fixos, o incumprimento da regla de gasto, neste caso, é polo capítulo 1, por ese gasto de persoal, e, ademais, non ten capacidade de adoptar as medidas necesarias para levar a cabo este plan económico financeiro, polo cal é a Deputación quen vai a recoller estas actuacións. Son dúas. No 2025 é un acordo de non disponibilidade de crédito e no 2026 é unha minoración de créditos no capítulo de transferencia de capital. Ademais, quero informar de que, tal e como exixe a normativa, o plan foi remitido á Xunta de Galicia, xa que é o órgano de tutela, e conta co seu visto bo.
Con estas medidas manteremos a estabilidade, a solvencia e a calidade dos servicios que prestamos. E, finalmente, quero agradecer expresamente ao Departamento Económico e de Intervención Xeral desta Casa polo traballo desenvolto e solicitamos o apoio de todos os grupos para aprobar este plan económico financeiro. Moitísimas gracias. Moitas gracias, doña Carmela. Teño entendido que polo Grupo Popular quere intervir don José Demetrio. Sí, moitas gracias e moi bons días. Brevemente, ao ser un tema de xestión do propio Goberno, pois a nosa postura vai ser a da abstención, xa o dianto neste punto, pero, bueno, aproveitando tamén a situación para remarcar pois unha situación que se leva dando nos últimos anos nesta Diputación, que é o baixo grado de execución orzamentaria que se fai a través do Goberno desta Diputación, o cal é algo que debe estar no debe do Goberno e que é algo que hai que mellorar porque vai en detrimento tamén de todos os veciños e veciñas da provincia e de todos os concellos. E tamén reseñar ao mesmo tempo pois a necesidade de recordarlle ao Goberno a necesidade, xa que non hai orzamentos, da prórroga da flexibilización das regras fiscais, porque é algo que nos afecta tamén a todos os concellos e que é moi necesario para poder realizar investimentos financieramente sostibles como ocorreu en anos anteriores. A non flexibilización desas reglas fiscais pois está paralizando a moitos concellos que nos vai ver abocados a ter que tamén aprobar plans económicos financieros por incumprimento tamén da regla de gastos e queremos invertir en melloras nos nosos concellos, por iso é necesario que o Partido Socialista no Goberno en Madrid tamén, canto antes, aprobe unha flexibilización desas reglas fiscais. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Por o BNG ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, eu moi brevemente, pero ante a intervención do señor Demetrio quero destacar dúas cosas. Unha, non é certo que a Diputación teña un grado baixo de execución dos orzamentos. De feito, somos das entidades locales do Estado que maior porcentaxe se executan, entón, por moito que o repitan, non van convertir unha mentira en verdad. E despois tamén destacar que este plan económico financiero, como ben explicaba a compañeira, é por a suba no gasto de salarios dos bombeiros, que é algo, unha reivindicación que levaba moito tempo pelexando por ela, pero tamén o inxusto que a Diputación de Lugo non teña que asumir só a parte dese salario, senón tamén agora este plan económico financiero por haber tomado esa decisión que xa digo que nos defendemos. E despois tamén, claro, o señor Demetrio pide que o Estado levante as medidas, as regras fiscais. Eu estou de acordo, pero nós xa fomos moi críticos cando o Partido Popular fixo a lei que impoñía as medidas fiscais. Pasa que cando gobernan en Madrid vostedes opinan unha cousa e agora queren outra. Entón, bueno, eu creo que cando se fala de cousas obxectivas hai que ser claros, non mentir, nin terxiversar. Por lo tanto, eu creo que isto é claro. A Diputación goza dun estado económico moi bo e por unha situación, digamos, que un pouco allea ao control que pode ter tanto o Goberno como os servicios técnicos, temos que facer este plan, pero eu creo que salir o debate deste termo é só tratar de engañar a xente. Moitas gracias. Dona Carmela, segundo turno. Reiterar un pouco o que di o compañeiro Efrén. Non é certo que esta Diputación non execute tal e como vimos explicando en anteriores plenos, somos das deputacións que máis executa, ademais, e as regras fiscais son algo de Montoro e de Rajoy, entón en Madrid o que toque poñerse detrás do Goberno para isto e para tantas outras cousas, non como a que ocorreu onte. Nada, pido, por favor, o apoio para algo que creemos que estamos facendo con moitísima responsabilidade. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Demetrio, segundo turno. Bueno, moitas gracias outra vez. Como dixen, pensaba que iba a ser unha intervención breve, pero que vexome na obriga de volver a intervir. Bueno, decir que despois de 6 anos botar a culpa ao goberno anterior xa ten un pouco... Bueno,
cando as circunstancias son totalmente diferentes, non? Como digo, volvo a reincidir na necesidade dese relaxamento das reglas fiscais. Respecto ao grado de execución, tanto un como o outro, eu penso que non len os seus propios documentos, pero é que está no documento, é que o pon aquí, é que non sei que ler. Ano 2024, grado de execución, capítulo 6, investimentos reais, porcentaxe de execución 26,03%, 26,03%. Capítulo 7, 51%. Capítulo 8, 23%. Totais dos capítulos, grado de execución, o 60,29% no ano 2024. O 60%. Pero que investimentos reais o 26%. E dicen que é a Diputación que máis executa. Ou non leen os papéis, ou non sei que é o que pasa. Ou os interpretan mal, tamén pode ser. Moitas gracias. Moitas gracias, don Efrén. Mire, señor Demetrio, líbreme a min de darlle leccións de como funciona unha administración, que vostede ten máis experiencia que a min, pero evidentemente vostede sabe que está dando un dato parcial, porque hai a execución real e hai o gasto comprometido. E cando unha diputación o que fai é axudar a outras administracións, concellos, moitas veces que a execución sea real ou non depende só desta administración, senón depende da execución, que tampouco é que os concellos o fagan mal, é que todo isto ten unha tramitación. Pero eso lo deciron a realidade, porque se van o gasto comprometido é moi superior. E o que din as estadísticas é que somos a administración que máis executa. De feito, executamos moito máis que a Xunta de Galiza, moito máis. Por lo tanto, colleron a parte polo todo é mentir. Entón, bueno, que teña que explicar eu isto, que son de letras, pero, home, eu creo que eso queda claro que só hai intención de tergiversar e de trasladar unha situación que non é a real. Por lo tanto, a Diputación invirte e compromete gran parte do seu orzamento durante o exercicio. Así que ese dato que deu, claro que é un dato, pero coller a parte polo todo nunca foi explicar a realidade. Moitas gracias, don Efrén. Turno de peche, señora Carmela. Nada, tiña tamén aquí gasto comprometido diferente ao gasto executado. Vostede sabe igual que nós, a Diputación, por exemplo, para o meu concello e seguramente para o de calquera de vostedes, Plan de Diputación 2024 podémoslo executar no 2025. Entón, son dúas cifras diferentes e o gasto comprometido desta Diputación ronda case o 100%, pero non é o asunto que traemos a este punto, así que insisto en solicitar o seu voto para o punto que sí estamos debatendo. Moitísimas gracias. Gracias, doña Carmela. Pois sometemos a votación este punto. Xa ha rematado o debate. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, non hai votos en contra, abstencións 12, queda, por lo tanto, aprobado o Plan Económico Financiero. E pasamos ao punto número 5, que é proposta de Goberno en apoio á lingua galega con motivo do Día das Letras Galegas. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castos Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñer a iniciativa ten a palabra dona Iria Castro. Bo día a todos e a todas. Grazas, presidente. Ben, o obxectivo desta proposta de Goberno é moi clara. É transmitirlle á cidadanía que dende esta institución témolo claro, apoiamos o galego e apoiamos as iniciativas da sociedade civil que demostra que quere galego en todos os ámbitos. E demostrouno en dúas convocatorias anteriores convocadas pola plataforma Queremos Galego. A primeira en novembro de 2024, cando vimos os desastrosos resultados da enquisa do IGE. Datos que evidenciaban o resultado das políticas lingüicidas do PP nestes últimos anos. Pero xa non volveremos ver esos datos, verdade, señores do PP? Xa se encargaron de que a partir de agora o IGE dependa de presidencia para poder ocultar mellor os datos que non lle son favorables. Agora xa non van nin necesitar esas enquisas de sondaxe.
Vostedes, en aquel momento foi o señor Demetrio, porque tamén debatimos desto, defenderon que estes datos non estaban tan mal e utilizaron excusas peregrinas e racistas como botarlle a culpa de que descenda o uso do galego a que Galicia é unha comunidade receptora de migrantes, sen recoñecer a súa responsabilidade de 15 anos de goberno e os continuos esforzos por degradar o galego e facelo unha lingua de segunda. Ninguén esquece a foto de Rueda detrás da pancarta en contra do galego. Ninguén. Pero nós estamos sempre do lado propositivo e cando se comezou a rolda de reunións para a lingua, para ese pacto amplo que o conselleiro quería facer, ali estivemos, cama entendida. E que nos atopamos? En primeiro lugar, falta de compromiso para derogar o decreto da vergoña que impide que as nenas e nenos teñan simplemente as mesmas competencias lingüísticas que teñen no español. Tamén atopamos unha revisión insuficiente do Plan Xeral de Normalización Lingüística e, sobre todo, a ausencia de vontade para aumentar o orzamento de normalización lingüística. Lembremos que o orzamento da Consellería de Cultura en 2024 foi de 11,05 millóns de euros e en 2025 11,95 millóns de euros. Se a inflación subiu un 8%, fagan vostedes as contas de canto perdemos con esta suba tan raquítica, sen que o feito de que a lingua teña unha consellería propia supoña algo. De novo, en xaneiro, o informe do Consello da Cultura Galega, Competencias e Usos das Linguas Cooficiais en España, o galego en perspectiva comparada, puxo de manifesto a realidade da que xa falaba o IGE, a tendencia á baixa das xeracións máis novas e o vínculo negativo entre o nivel educativo ou ingresos e o uso do galego, o que se reflicte nunha percepción menor de prestixio social e utilidade da lingua en ámbitos formais e profesionais. E, de novo, saímos ás rúas o día de Rosalía, o 23 de febreiro. Dous organismos independentes alertan sobre o futuro da lingua e que fan dende o PP? Quitarlle ferro ao asunto e comezar un proceso, segundo o conselleiro, pero en realidade comezaron unha farsa do pacto pola lingua, con moitos expertos e grupos de traballo, pero non convidan a entes autónomos como a Cotenol, a Elga ou o CIGA Ensino, porque saben que non van ser complacentes e van ser críticos. E, mentres tanto, a sociedade civil é quen lles fai o traballo. Isto é o proceso Lingua Vital que se expón nos acordos. O proceso Lingua Vital xa, en el participan entidades, colectivos e organizacións galegas que queren mudar o rumbo do galego. Fanse diversas propostas, debates nos grupos de traballo sectoriais segundo os sectores que fixaba o Plan Xeral de Normalización Lingüística. E o PP que fai? Desacreditar as manifestacións que son críticas, porque hai outras as que van e non pasa nada. E, mentres tanto, deputados como Diego Calvo, que votaron a favor do Plan Xeral de Normalización Lingüística hai 20 anos, hoxe votan de forma reiterada en contra do galego. Que diría Fraga Iribarne se levantara a cabeza? Pois diría que estamos ante o PP máis ultra que nunca se viu, cunha voceira no Parlamento que pretende amilanar a neofalantes. O PP máis ultra en contra do galego. Pero se estou errada, e vostedes non están en contra do galego, demóstrenmo tendo altura de miras votando a favor desta proposta. Moitas grazas. Moitas gracias, dona Iria. Por o Grupo Socialista ten a palabra dona Pilar García Porto. Moi bo día, moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. A realidade é que os galegos e galegas celebraremos o vindeiro mes de maio a festa da nosa lingua e, a pesar desas zancadillas que lle pon o Goberno da Xunta de Galicia, celebraremos ese día con un idioma vivo. É un día para reivindicarnos como galegos e como galegas e para reivindicar tamén a necesidade de amosar a fortaleza que ten a nosa lingua e a nosa cultura. Un día para reivindicar que a Xunta de Galicia abandone a permisividade ante a que continúa dándolle pábulo á exclusión do galego nos diferentes eidos e ante o evidente desmantelamento que ten como lingua oficial. Ante a actual situación resulta acaído o lema da plataforma cidadá Queremos Galego, lingua viva xa, paremos a emerxencia lingüística. É unha ocasión, como dixen antes, para reivindicarnos e tamén para poñer en valor non só a lingua, senón tamén o conxunto da nosa cultura. Unha cultura que se expresa coas voces en galego de miles de cantareiras no noso país. Unhas voces que mantiveron vivo o galego durante as épocas máis escuras e que o elevan hoxe ata os mozos e mozas a través do que eles chaman trad, que son as nosas tradicións. E miren, a realidade coa que contamos
Son datos escalofriantes e preocupantes dende que vostedes gobernan en Galicia, porque é certo que se falamos da consolidación do galego como único idioma, só o 30% dos galegos recoñece que utilizan únicamente o castelán, pero son únicamente o 24% o que utiliza únicamente o galego, co cual isto é preocupante porque esas dúas porcentaxes estaban invertidas fai só 5 anos, no ano 2018. Dende que vostedes chegaron ao Partido Popular á Xunta de Galicia, a porcentaxe de xente que só fala galego caeu do 43% ao 24%. E a xente que fala só castelán subiu dende un 19,5% ata o 30%. Ese é o legado en política lingüística do Partido Popular ao fronte da Xunta de Galicia. Se nos basamos nos fragmentos por idade, pois tamén resulta moi preocupante, porque entre os 5 e os 14 anos resulta especialmente preocupante, valga a redundancia, que o 32,44% dos nosos nenos e nenas desa franxa de idade diga que saben falar pouco ou nada da súa lingua. E así, e con todo, a Xunta de Galicia presume de ensino en galego. Fíxense vostedes que cando chegaron á Xunta de Galicia, casi un terzo dos nenos desa mesma idade falaban sempre en galego e hoxe a porcentaxe é únicamente dun 7%. Agora son máis do 53% dos nenos e nenas de Galicia os que falan únicamente en castelán. Eu atreveríame a dicir que hai que cambiar as políticas, pero voulles a seguir dando datos para que vostedes tamén se conciencien desto. Hai máis datos preocupantes dende que vostedes gobernan en Galicia. Por exemplo, a porcentaxe de fogares nos que todos os membros empregaban o galego superaba o 35%, pero desde que están vostedes aplicando as súas políticas resulta que caeu ata o 17,29%. Todo outro éxito na política da Xunta. E dentro desa evolución negativa, os datos son especialmente dramáticos nas cidades, moitísimo máis que no rural, creo que iso non nos sorprende a ninguén, porque só o 4,9% das familias son galegofalantes, por debaixo do 5% das familias das cidades son galegofalantes de xeito habitual. Están vostedes conseguindo, coas políticas que aplican dende a Xunta de Galicia, que o galego desapareza das cidades, que se vexa como un elemento alleo á modernidade, ao desenvolvemento. En a mocidade hai datos desacougantes en canto o consumo televisivo. Entre os 5 e os 15 anos, máis do 97% dos rapaces consumen televisión só en castelán, ou máis en castelán que en galego. E a porcentaxe de preferencia do galego no eido audiovisual cae por debaixo do 3% nesa franxa de idade. E que dicirlles da prensa? Outra das liñas orzamentarias das que presume a Xunta de Galicia, pois aí de novo se revela que o interés do seu partido está máis na propaganda que noutra cuestión, porque só o 55% dos galegos leen únicamente prensa en castelán. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. E agora, para o Grupo Popular, ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Se me permite tamén comezar dándolle a enhoraboa aos dous grupos de deputados do Partido Socialista e de membros do Partido Socialista que se presentaron esta fin de semana ao Congreso Provincial, darlle a enhoraboa polo resultado e, sobre todo, a enhoraboa polo xusto resultado o vencedor, a José Tomé. Xusto digo por xustiza, non evidentemente polo apoio que conseguiu entre os seus, nin polo grado de porcentaxe que o avalan. Indo á moción, teño que decir, ou temos que decir, que non aos do non. Temos que decir que non aos do non, porque hai que decirlle non ao non constante. Hai que decirlle non ao non a todo. Hai que decirlle non ao enfrontamento que intentan buscar permanentemente, non á confrontación. Hai que decirlle non a esa estrategia constante que lles está dando moi pouco resultado que intentar enfrentar os galegos. Non entendo como non se están dando conta de que isto non lles funciona. O BNG é ir e o non, é ir contra todo e contra todos.
Levan anos dando ou intentando expedir carnés de galegos, carnés que, por outro lado, naide lles quere, naide lles colle. Pero vostedes afánanse en intentar dar carnés de vos e de malos galegos. E iso sigue sin funcionarlles. Non entendo que sigan nesa estrategia de enfrontamento nunha comunidade autónoma como Galicia, que nos caracterizamos por ter un clima de total entendemento, de total cordialidade tamén en materia de linguas coexistentes ou cooficiais no noso territorio. Galicia, o que quere falar en galego, fala en galego. O que quere falar en castelán, fala en castelán. E os que queremos falar en galego ou en castelán según nos pete, falamos según nos pete. E iso é a grandeza de Galicia, porque Galicia é sinónimo de liberdade. E iso é o que non entende o Bloque Nacionalista Galego. Liberdade para falar na lingua que queiramos, con independencia do que nos diga o Bloque. Liberdade para defender o galego, sendo do Partido Popular ou sendo de calquera ideoloxía, pero sin as imposicións do Bloque Nacionalista Galego e sin o seguidismo ou o parasitismo político que está seguindo o Partido Socialista neste e moitos outros temas agora que carecen de folla de ruta, sobre todo a nivel autonómico. Queren que apoyemos unha plataforma absolutamente politizada. Diría que máis politizada co propio Bloque Nacionalista Galego. E eu xa lle digo que non podemos apoiar unha plataforma que foi expulsada do Parlamento por non saber comportarse nas normas do hemiciclo, que intentou facer un escracho ao presidente da Xunta e que se nega a colaborar en prol do idioma cunha coordinación e cunha cooperación total co resto de galegos, porque o único que pretenden é impoñer. Miren, na súa exposición de motivos falan de diante da permisividade da administración galega. Pero miren, que é permisividade? Porque cando acusan de permisividade é que a súa alternativa sería o castigo, entendo. Castigar a quen non fale o que vostedes queren. Castigar a quen non faga o que o Bloque quere. Non, miren, liberdade. Nos vamos a defender sempre a liberdade. Fronte ao castigo, fronte á ausencia de permisividade ou de liberdade, nos defendemos sempre a liberdade. Pretenden que apoyemos un clima de confrontación e non o vamos a apoiar nunca baixo ningún concepto, porque nos fronte a imposición apostamos pola liberdade, fronte a confrontación apostamos pola formación, pola difusión da nosa lingua, por darlle a oportunidade aos galegos de que conozcan o noso idioma, de que o valoren, de que o coñezan, de que o usen, de que o respeten e, sobre todo, que despois o queiran. Porque naide defende mellor unha lingua, naide defende mellor nada que cando a un se lle deixa escoller por liberdade. Porque quere. Todos defendemos moito mellor o que queremos e o que escollemos libremente. As imposicións nunca sirven de nada, non xeran apoio, xeran rechazo. E iso é o que sigue sin entender o Bloque Nacionalista Galego. Miren, o Partido Popular non nos van a dar ninguna lección de defender o galego, porque os grandes acordos e os grandes impulsos para protexer a nosa lingua fixos o Partido Popular, por unanimidade, como se deben facer as cousas. No ano 1983 e no ano 2004, Lei de Normalización Lingüística e Plan Xerar de normalización lingüística, gracias a gobernos do Partido Popular que impulsaron estes acordos por unanimidade, porque daquela había partidos políticos que apostaban por sentarse e falar. Agora o que nos encontramos é o non a todo. E non podemos, ademais, apoiar unha proposta que se basa en datos falsos, que están utilizando estadísticas que non son reais, porque 7 de cada 10 cidadáns, os 7 de cada 10 galegos, o 69,25 comunícase na nosa lingua, só o 29% en castelán. Poden mellorar estas cifras, seguro, e traballemos, e vayamos a por elo, pero sin imposicións, con liberdade, con coordinación, sen confrontación, traballando todos a unha, non intentando buscar enfrontamento dos galegos. Aí, con nós, non conten. Moitas gracias. Dona Iria, segundo turno. Grazas, presidente. Para non apoiar a confrontación e non apoiar plataformas politizadas, sí que apoiaban a plataforma da Residencia de Veciños de Becerrea, señora Mejide. Onde está o seu criterio aí? A min a verdade é que me choca cando vostede trae aquí ese tipo de discursos que son mentiras. Ben, eu estou de acordo en que hai que ter liberdade de escolla, pero para ter liberdade de escolla hai que saber e ter coñecemento sobre a lingua, e iso é o que non resulta coas súas políticas lingüicidas. Non queren apoiar isto porque os datos nos que nos basamos son mentira. Está dicindo que o Instituto Galego de Estatística minte para favorecer o Bloque Nacionalista Galego? Que me está contando? Que se inventa? E despois os do non. Mire, voulle dicir quen votou non, por exemplo, a aumentar o orzamento á lingua, o PP.
7 de cada 10 propostas que se levaron ao Parlamento galego foron votadas que non polo PP. Vostedes son o partido do non. Voulle dar algún criterio economicista sobre a lingua galega, porque recórdolle que, ademais de lingua, é tamén unha industria. Nos últimos anos, as nosas escritoras e escritores non deixan de recibir premios nacionais, como Yolanda Castaño, Olga Novo, etc., pero, a pesar diso, da súa falta de compromiso co sector do libro, o seu continuo enfrontamento, que son vostedes quen se enfrontan, en 2024 declinaron ir á Feira do Libro de Frankfurt ou a Liber de Barcelona. Para a feira só hai reservados 257.000 euros, o mesmo que en 2020 non invisten no galego. Cando gobernaba o BNG na Consellería de Cultura había 380.000 euros para ir a feiras internacionais do libro. Cantos cartos perdemos? O PP renuncia ao galego e non sei se por incompetencia ou por descoñecemento. Porque, de feito, estas industrias culturais que teñen a lingua como elemento principal, como a do libro, a musical ou a audiovisual, crean máis de 27.000 postos de emprego, máis dos que prometía Altri, e iso sí que eran mentiras. O PP non cree no potencial do galego, porque se o creese, Alfonso Rueda no debate do Estado de Nación non faría un anuncio de 0 medidas para a lingua galega e 0 medidas para a cultura. Eso é o que o PP apoia a lingua. E no sector musical o mesmo. 150.000 míseros euros para axuda a bandas galegas, mentres que se tiran máis de 2 millóns de euros no Son do Camiño, un festival que en 2 días de festa só ten un grupo galego. Iso é o que apoia o PP a lingua. E no caso do baile e a música tradicional é o mesmo. Quen votou que non a ter un plan de axudas para a contratación de profesores para agrupacións? O PP. Quen votou non a impulsar espectáculos de música tradicional na rede de teatros galegos? O PP. Quen votou que non a apoiar espectáculos de baile tradicional no exterior? O PP. Efectivamente, o partido do non a Galiza son vostedes, pese a que queiran intentar facer ver o contrario. Vostedes e a súa deriva absolutista. Pero nós temos proposicións. Un apoio con orzamentos reais ao Plan Xeral de Normalización Lingüística, a derogación do decreto de vergoña e un acordo nacional con todos os axentes implicados no novo decreto galego, que garanta o dereito a usalo e o dereito tamén a coñecelo, que é iso que vostedes non garanten. Moitas grazas. Moitas gracias. Dona Iria, dona Pilar. Señora Mengide, no primeira intervención eu quixen expoñer simplemente datos para evidenciar esa mala situación que ten o galego no seu uso. En ese clima de entendemento ao que vostede se refire, o galego dilúese. O galego dilúese, leva así anos, concretamente dende que vostedes están gobernando na Xunta, e voulle dicir por qué. Porque a política lingüística que están aplicando é un fracaso, única e exclusivamente polo seu desinterés. Nada máis que por eso. Porque reduciron nun 61%, fíxese que levan desde o 2009, pois durante todo ese tempo chegaron a reducir nun 61% os fondos adicados á normalización, á promoción e ao uso do galego. Son cifras que están aí que podemos comprobar calquera de nós. E claro, iso evidencia que as cousas non se están facendo ben e o resultado é que decae o uso do galego. Por iso os resultados son tan catastróficos. Eu poñolle algún exemplo, pero miren, esa reducción o que están facendo é o que ocorre, por exemplo, cos fondos para a dobraxe de películas. Agora mesmo estamos nun momento no que o consumo de contidos audiovisuais medra, e medra moito, e, sen embargo, a Xunta de Galicia reduce os fondos para dobraxes, pasando, por exemplo, de créditos destinados para este fin pola Radio Televisión de Galicia de 3,4 millóns de euros, pasando a 1,4 millóns de euros, un 60% menos. E a día de hoxe, nos fan creer que vamos a contar con arredor de 1,8 millóns de euros, que é o que se ven arrastrando dende o 2019. A todas luces insuficiente, porque aproximadamente a metade. De aí que tamén ese tipo de políticas de recorte, o uso do galego caiga aproximadamente a metade ou por debaixo desa cifra. E fala vostede de que implementou o Partido Popular a Lei de Normalización Lingüística. Pois mire, teño que contradicilo. Vostedes votárona, aprobárona, pero foi un goberno bipartito na Xunta de Galicia cun presidente que se chamaba Touriño o que desenvolveu todas esas medidas.
da Lei de Normalización Lingüística e que puxo un orzamento suficiente en riba da mesa para leválas a cabo. Dende que entraron vostedes, o único que fixeron foi mingualas, tal e como lle acabo de dicir, ata nun 61% nos últimos 15 anos para políticas de consolidación do uso do galego. E, home, a Plataforma Cidadá pronúnciase na defensa do galego, pero que non é cuestionable é que entidades e institucións como poden ser a Real Academia Galega, a Valedora do Pobo ou a Mesa pola Normalización Lingüística con estudios avalados ou mesmo os datos oficiais do Instituto Galego de Estadística os estén cuestionando. Sexamos serios, señora Meijide. Muchas gracias, señora Porto. Señora Mejide. Fíjense que a min da época de Touriño que se me quedou na retina eran os coches blindados, os sofás de piel, os muebles de millonarios, os viaxes a Cuba pagados con arcas públicas por parte do bloque e os yates. Eso é o que se me quedou precisamente deses 4 anos e é xustamente o que se lle quedou aos galegos. Falemos de números. Somos a comunidade, fronte ao seu negativismo, somos a comunidade entre as que teñen linguas cooficiais que teñen os máis altos niveis de competencia nas dúas linguas, e neste caso na lingua galega. 93,37% da población entende o galego, o 96,35% sabe o ler, o 94,62% fálao e o 84,35% sabe escribilo. Estes datos son moitos mellores que os líderes ideolóxicos do bloque nacionalista galego, cos de Bruselas, moito mellores cos de que viven en Bruselas e moito mellores que os de Bildu. Moitísimo mellores. Poderían sacar peito, poderían defender ante os seus o ben que funciona a política lingüística galega, pero non, prefieren seguir ir contra todos, porque son os do non. Entre 5 e 29 anos, os galegos falan o 95, aprenden o galego 95,74% gracias ao ensino galego. Úsano ou empregano moito ou bastante 84,52%. E só o 16% manifestan que empregan pouco ou nada. E hai que recoñecer que fronte á palabra racismo que empregou a diputada do BNG, hai que entender que hai moita xente que ven a nosa comunidade autónoma. Por sorte, ven moita xente de outras comunidades autónomas a residir en Galicia e ven de outros países a residir en Galicia e, por sorte, veñen aquí a vivir e a emprender o seu futuro e os seus proxectos de vida. E, claro, evidentemente, cando chegan hai moitos destes menores e desta xente que, evidentemente, non conoce a lingua. Pero, aínda que o conoceran, iballes parecer mal ao bloque, porque, aínda que fixeran o esforzo de intentar falar, ialles parecer máis. Porque vostedes teñen un problema de criticar os que non falan coa corrección que a vostedes lles gustaría o galego ou aos neofalantes. Teño que recordar o capítulo triste do Parlamento de Galicia outro día cando intentaron ridiculizar a unha deputada, Paula Prado, que a citou fai un momento na súa exposición, cando intentaron ridiculizala por cometer un erro falando galego. Esa é a maneira que teñen dentro do Bloque Nacionalista Galego de intentar captar ou de intentar difundir ou fomentar o uso do galego, ríndose dos que cometen un error falando en galego. Non. Dentro do Partido Popular, nós non vamos a apoiar esas medidas. Nós apostamos por traballar unidos, por traballar de forma conxunta, polo galego, por crear un novo plan de normalización lingüística composto por 11 comisións de traballo, con máis de 100 profesionais traballando por e para o galego. 100 profesionais liberais, 100 profesionais que non atendan única e exclusivamente as directrices ao sectarismo do bloque. Non, ali nós non estamos. Nós estamos por e para o galego, porque o galego non é patrimonio do BNG, é patrimonio dos galegos. Gracias, señora Mejide. Dona Iria, peche usted o debate. Xa me tardaba que o señora Meijide mencionara a Bildu en algún discurso referindo ao Bloque Nacionalista Galego. Xa me tardaba, pero sempre está aí, sempre está aí. Ben, miren, nós non queremos a confrontación. De feito, convidámonos a todos e a todas a que veñan, bueno, a todos neste caso, que son todos homes, a que veñan o día 17 de maio. O Día das Letras Galegas hai unha foliada pola lingua que todos están convidados. Estamos todas convidadas. E fronte ás falsidades do PP máis ultra de todos os tempos, non se ría, alcalde de Río Torto, é certo que os estamos convidando. A forza da nosa cultura, a forza da nosa lingua, a forza da nosa tradición. E tamén os queremos a vostedes. Teñen a oportunidade de
demostrar que non están en contra do pobo galego. Teñen a oportunidade de demostrar que están aí para axudar a veciñanza ou poden erixirse como ultras en contra do galego. O día 17 nin ningún día non sobra ninguén a favor do galego. O día 17 imos berrar ben alto que queremos vida e queremos futuro e que queremos galego. Contra todas as súas políticas lingüicidas está toda a sociedade. Teñen a oportunidade de decidir a quen sirven, o pobo galego ou os seus intereses partidistas. Moitas gracias, dona Iria. Só unha cousiña, señora Mejide, do que acaba de decir, unha parte do que acaba de decir, o resto non vou entrar eu. Pero eu estaba no Parlamento cando sucederon esas mentiras do Partido Popular e eu lle pregunto a vostede que me demostre se hubo algún coche blindado na presidencia da Xunta de Galicia e cando o venderon ou se está ainda guardado en algún sitio. Porque aquilo efectivamente foi unha mentira do señor Feijóo, que había sillas de non sei que, eu nunca estuve sentado nelas, estuve na Consellería de Presidencia moitas veces, porque presidía a Comisión Primeira Institucional de Xusticia e Interior do Parlamento, e estaba no Parlamento cando se contou a mentira tamén dos coches blindados que nunca hubo na presidencia da Xunta de Galicia. Non sei se agora o señor Ruedo ten ou o señor Feijóo ten, pero daquelas non. Así que non pode quedar como unha verdad unha cousa que é mentira. Non pode quedar como unha verdad. Dito eso, sometemos a votación a proposta do Bloque Nacionalista Galego, da proposta do Goberno, neste caso, perdón. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, votos en contra 12, non hai abstencións, queda aprobada a proposta de Goberno. Pasamos ao punto número 6, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando a Alcoa que cumpra os acordos cos traballadores e a achega de fondos públicos para facilitar a obra do forno de cocción de ánodos. Ditame da Comisión, por favor. Sí, me dicen que hai unha emenda de engádega do Grupo Popular que xa se verá durante o debate. A Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Dona Pilar, ten a palabra. Gracias de novo, señor presidente. Esta é unha das moitas mocións que os socialistas lucenses presentamos neste pleno defendendo a actividade industrial na nosa provincia e dos lexítimos intereses dos traballadores de Alcoa na Mariña. Estivemos cos traballadores dende o primeiro momento. Os socialistas en Lugo, en Santiago e en Madrid apostamos por buscar solucións ante as diferentes cuestións que se foron formulando por parte da multinacional ao longo dos últimos anos. Dende logo, a Mariña, e neste caso os traballadores de Alcoa, precisan de compromisos serios e firmes. Precisan unhas administracións comprometidas e que exerzan as súas competencias. Unhas administracións que sigan de cerca os movementos dunha multinacional que amosa moito arraigo con Galicia á hora de cobrar subvencións ou axudas e moi pouco á hora de cumprir os compromisos adquiridos. O acordo de viabilidade que foi asinado en febreiro do 2023 incluía como compromiso por parte da empresa a realización das obras dun novo forno de cocción de ánodos, que sustituíse as vellas instalacións que xa foron demolidas. Isto, xunto co investimento nas barras de compensación magnética, serían as grandes obras de mellora cara ao futuro, para garantizar o futuro de Alcoa. Ademais, ese acordo de 2023 lembraba e incluía tamén as melloras recollidas no acordo de decembro do 2021, como as 4 mesas de colada, o forno de homoxenización e o novo transformador. Pero pasaron apenas 9 meses, en novembro de 2023 a empresa xa anunciaba unilateralmente a suspensión das obras do forno de cocción de ánodos. Segundo a empresa, iso debíase á necesidade de afrontar as malas previsións de resultados de cara ao ano 2024. É certo que a multinacional tivo fortes perdas no ano 2023, con 625 millóns de euros en números vermellos, pero a realidade tamén é que no 2024 a empresa americana retornou a beneficios,
cun neto de 57 millóns de euros. E neste ano, no 2025, os beneficios do primeiro trimestre acadaron a cifra récord de 500 millóns de euros. A construción dese forno, como lles dixen fai un momento, non é só un compromiso adquirido pola empresa nun momento puntual para firmar aquel documento, é, tal e como din tamén os traballadores, un elemento esencial para o funcionamento, pero sobre todo para garantizar o futuro da mesma, especialmente nun contexto de inestabilidade como que estamos agora a nivel económico, xerado por esa guerra arancelaria posta en marcha pola administración estadounidense. Que o funcionamento de Alcoa dependa da importación do 100% dos ánodos necesarios para os procesos de elaboración de aluminio primario fai que a empresa sexa máis vulnerable e moito máis dependente de importacións que poden ser ou non posibles ou viables económicamente en función da evolución da conxuntura internacional. Os traballadores levan, como vostedes saben, denunciando esta situación, sinalando a non realización das obras do forno de cocción de ánodos pon en perigo a continuidade da planta e rexeitando a intención da empresa de pospoñer as obras do forno de cocción a todo 2028. Na práctica, a empresa está mantendo a produción cos fondos que debería dedicar a investimento e a melloras, e compre lembrar que durante a pandemia do COVID a planta de Cervo recibiu a consideración de empresa estratégica polo carácter esencial da súa produción para as industrias farmacéutica e alimentaria. A pandemia amosou a necesidade de garantir un nivel axeitado de autoabastecemento en determinados produtos, unha necesidade que a nova guerra comercial ven a confirmar. Polos motivos que lles acabo de expoñer, é polo que traemos esta moción ao Pleno e polo que plantexamos os seguintes acordos, que son que a multinacional cumpra co acordo de viabilidade que se firmou en febreiro de 2023, que as administracións convoquen a mesa de seguimento do devandito acordo coa periodicidade que está contemplada nese acordo, que se faciliten mediante a concesión de créditos ICO do IGAPE ou por calquera outra forma de financiamento público que Alcoa poda acometer de forma inmediata o investimento da obra do forno de cocción ao que nos estamos referindo e que a SEPI e o IGAPE se fagan cargo da factoría de San Cibrao se a empresa Alcoa non cumpre cos termos recollidos no acordo de viabilidade. Logo falareilles da súa emenda. Gracias. Polo Grupo Popular ten a palabra don Demetrio Salgueiro. Sí. Anticipo o noso apoio a esta proposta. Anticipo o apoio porque é unha proposta que parte directamente dos traballadores do Comité de Empresa, non? Seguramente se partira do Partido Socialista non diría algunha das cousas que di, porque celebro o cambio de opinión en este sentido, xa que prácticamente todo o que se dixo aquí, agora mismo, por parte da boca da representante socialista, díxose nunha moción que levamos a pleno no mes de novembro no Partido Popular. Precisamente pola situación naquel momento, no mes de outubro, presentamos unha moción por urxencia que non foi aprobada e non puido ser debatida. Posteriormente foi no seguinte pleno en novembro, xa se levou, e precisamente tanto PSOE como BNG votaron en contra. Era aquela unha moción que presentaba, que pretendía conseguir un consenso de apoio aos traballadores e ás súas familias, que buscaba tamén a convocatoria desa mesa de seguimento, que naquel momento xa levaba 4 meses de retraso na súa convocatoria e que hoxe xa leva uns meses máis. Prácticamente todos os puntos de acordo e que eran puntos partidos tamén de reunións co propio Comité de Empresa representantes dos traballadores. En aquel momento, pois tristemente, vimos aquí como tanto o Partido Socialista como o BNG pois votaron en contra e quedámonos solo os 12 representantes do Partido Popular apoiando aos traballadores. Por iso celebro ese cambio de opinión e que se manteña no tempo. A día de hoxe, pois hoxe mismo, quero decir, hoxe martes a situación cambiou xa respecto a onte pola mañá. É porque cambiou precisamente porque vivimos un parón eléctrico no país sin precedentes que afectou duramente a Alcoa tamén. Había 40 cubas arrancadas, as cubas non poden estar paradas máis de 4 horas,
estuveron pois, desde as 12:30 da mañá hasta as 8:30 da tarde, co cal o líquido solidificou dentro das cubas. Están tratando de rearrancar neste momento, só levan 11, posiblemente o resto se perdan, co cal a situación da planta está nunha situación límite. A de alúmina parece que ao final pois, se vai lograr salvar e veremos que pasa que as cubas de aluminio que están nunha situación crítica. E non só iso, sino que o problema de Alcoa é que ten esta inestabilidade enerxética que dá este goberno coa dependencia só das enerxías renovables. É necesario ter un mix enerxético que garanta estabilidade ao sistema e, aínda que non sabemos as causas concretas desta situación, o problema para Alcoa é non ter unha situación de estabilidade no sistema eléctrico. Alcoa é moi dependente de enerxía e se isto chega a pasar con toda a planta arrancada, posiblemente suporía o cerre definitivo da fábrica de aluminio por imposibilidade de recuperación. Neste momento, como digo, había 40 cubas que estaban en proceso de rearranque do resto, pero a situación nestes momentos é crítica. Por iso, é máis urxente que nunca pois que se acepte esta emenda de engádega que presentamos, que simplemente no punto 1 diz precisamente o que dixo a portavoz do Partido Socialista, que a Diputación de Lugo se compromete a exixir ás administracións con representación na mesa de seguimento do Pacto de Viabilidade de Alcoa que velen pola continuidade da operación da planta e o mantemento do emprego. É fundamental. E un punto segundo que tamén demandou o Comité de Empresa, aínda que non o puxo sobre o papel, que o Goberno da Diputación de Lugo traslada ao Goberno de España a necesidade de articular unha liña de axudas públicas, ademais dos créditos do ICO e o IGAPE, unha liña de axudas públicas e apoios extraordinarios que garantan o investimento para a modernización da planta, no mesmo sentido que recibiron outras empresas tamén declaradas estratégicas polo Estado. Non pedimos un trato diferente. Pedimos, e máis nesta situación crítica na que se atopa a planta neste momento, unha liña de axudas públicas para que Alcoa poda continuar a súa produción. É un apoio á fábrica de aluminio, non a Alcoa directamente, pero sí a todos os traballadores e a todas as familias que están co corazón nun puño neste momento. Moitas gracias. Moitas gracias, don Demetrio. E agora, polo Grupo do BNG, ten a palabra don Daniel García. Ben, moi bo día a todos e a todas. Antes de comezar a debatir esta moción, queríamos agradecerlle e queríamos poñer en valor o traballo realizado nas últimas horas a todos os traballadores de Alcoa, que fixeron unha labor impresionante, como trasladou o Comité de Empresa, logrando manter activas 11 cubas en aluminio e aínda que con dificultades continúan co rearranque en alúmina. Este agradecemento tamén para o resto da sociedade que nas últimas horas viviu situacións complexas derivadas do apagón eléctrico. Anunciamos nós o noso voto favorable a esta moción presentada polo PSOE. Non podía ser de outro xeito, pois o 21 de marzo pasado houve unha reunión no Salón de Plenos do Comité en Alcoa entre o Comité e diversos cargos orgánicos e institucionais do BNG e o deputado no Congreso Néstor Rego. Esta reunión celebrouse por petición expresa do Comité e, insisto, por petición expresa do Comité de Empresa de Alcoa. E quero recalcalo, porque nesta situación complicada que están atravesando na fábrica, os incumprimentos do Goberno do Estado e da Xunta de Galicia cos acordos asinados cos traballadores fan que estes non confíen nin no PP nin no PSOE. Será por eso que nos chamaron ao BNG, porque nosotros non os enganamos. A ver se ao final non imos ser nós os do non. En esa reunión pedíronos o seguinte: levar a todos os concellos da Mariña, e estamos levando, unha moción con estes 4 puntos. Facilitar, mediante a concesión de créditos ICO ou calquera outra forma de financiamento público que Alcoa poida levar a cabo de forma inmediata o investimento do forno de cocción de ánodos. Reclamar que Alcoa cumpra o acordo de viabilidade asinado cos traballadores, reclamar que as administracións convoquen a mesa de seguimento do acordo de viabilidade coa periodicidade acordada e que a SEPI se faga cargo da factoría no caso de que Alcoa non cumpra co acordo de viabilidade.
Estes son os 4 puntos que se recollen tamén na moción que presenta o PSOE, puntos que nosotros recollemos na nosa moción que se está presentando en todos os concellos da Mariña, engadindo a maiores. Que se estenda no tempo a garantía do acordo asinado para o persoal das empresas auxiliares. Algo que queremos recalcar, o das empresas auxiliares, que parece que se lles esquece a todo o mundo. Reclamamos tamén a maiores que se faga público o contido íntegro do memorando de entendemento asinado polo Ministerio de Industria e Turismo, a Xunta de Galicia, Alcoa e Ignis. E pedimos tamén a maiores dar unha solución viable que asegure a suministración de enerxía mentres non se materialicen as PPAs previstas. Esta moción nosa vai tamén ao Congreso en forma de PNL e agardamos que PP e PSOE a voten íntegramente, especialmente o punto que fala da intervención da factoría por parte da SEPI. E que dunha vez por todas, PP e PSOE deixen de enganar e darlles largas aos traballadores porque non creen na intervención que o digan aquí claramente. PP e PSOE que levan anos mareando a perdiz con este tema. A intervención é o que pide o Comité, por activa, por pasiva, polo civil e polo criminal. Antes e despois, se non vexan vostedes o vídeo do pleno da semana pasada en Foz, estaba o señor Gajoto ali, o señor alcalde de Foz, donde o presidente do mesmo foi moi claro ao respecto disto. E nosotros levámoslo pedindo xunto co Comité dende hai bastante tempo. A solución, unha intervención. Non sei se lle sona de algo isto. E quero aclarar tamén que a moción que se debatiu no pleno de Foz da semana pasada foi a moción presentada polo BNG. En ese pleno, o noso portavoz Francisco Xavier Fanego cedeulle un dos seus turnos de intervención ao presidente do Comité, José Antonio Zan, que asistiu ao pleno xunto con outros compañeiros. Recoméndolles ver a intervención. Moitas grazas. Moitas gracias, don Daniel. Dona Pilar. Gracias, señor presidente. Ben, en canto á emenda que plantexa o Partido Popular, só para aclarar, porque como recibín dúas, é a que ten únicamente 2 puntos. Ben, vale, non poderíamos aceptar esta emenda en ningún caso, porque o que fan no seu, aparte do despiste que traen, porque nos presentaron esa outra que, en fin, por eso lles preguntaba eu se me podían aclarar, que decía máis ou menos o mesmo que plantexamos nós nos puntos de acordo, pois no primeiro punto o que plantexan é que se exixa ás administracións con representación na mesa de seguimento do Pacto de Viabilidade que velen pola continuidade da operación. É o que estamos facendo na nosa moción, nin máis nin menos. Por lo tanto, non teñen nada que engadir. Non queiran levarse vostedes a medalla neste caso porque na foto xa están, estiveron sempre. Outra cousa non fixeron, pero a foto gústalles. Entón, só redunda nos acordos que nos propoñemos. Non hai nada que aceptar porque xa está plantexado. E logo, home, o segundo punto, a verdade é que vostedes fan a xogada de sempre, intentar que a responsabilidade caiga solo dun lado, é dicir, no Goberno de España. Nós o que plantexamos é que a Xunta de Galicia se implique. Teñen vostedes que actuar dunha vez por todas máis alá de algunhas plantas que queren facer emerxer no noso territorio, teñen que actuar dunha vez por todas en materia de industria e deixen de desviar a atención hacia outro lado. Por eso nós, que non nos doen prendas, nos referimos tanto ao Estado como á Xunta de Galicia. Por igual, a vostedes moléstalles falar dali onde gobernan e poñen deberes ali onde non gobernan. A nós non. Nós somos responsables cando gobernamos e cando non. Por iso, o que plantexamos está ben claro nos puntos de acordo. Unha breve referencia ao que dicía o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, que está perfectamente expresado tamén no último punto de acordo da nosa moción. Podemos chamar como queiramos, pero o feito realmente pois é o mesmo, non? E logo hai unha cuestión da que non nos podemos olvidar, señores do PP. Vostedes veñen a pedir que o Goberno do Estado dé subvencións a unha empresa que acaba de batir unha cifra récord en beneficio. Récord en beneficio, 500 millóns de euros de beneficio no primeiro trimestre do ano 2025 e pídenlle subvencións. Home, eu creo que temos que ser serios e que temos que ser rigurosos. O que hai que exixir á empresa, neste caso, é que cumpla o que asinou, que cumpla
o que puxo en riba da mesa cos traballadores e co resto das administracións. Xa sabemos que as empresas poden gañar ou perder, para eso son empresas. Pero neste caso a excusa de que iban a perda xa non vale, porque tiveron cifras récord de beneficio. Moitas gracias. Moitas gracias, dona Pilar. Don Demetrio, o seu turno. Segundo turno. Ben, eu creo que está un pouquiño perdida. Os beneficios son a nivel mundial do grupo, non é da planta española, que estuvo pechada. Se vostede quere sacar os beneficios que ten unha empresa noutros países, a empresa, sí, pero a unidade productiva de España non, tuvo pérdidas. Iso é o que non di. Porque entón a empresa pode dicir, bueno, pois pechamos a unidade productiva de España, que dá pérdidas, ou quere cos beneficios que reciben a Australia que os invirtan en España. Bueno, hai que ser un pouco consecuentes. Hai outras empresas, como Arcelor, que recibiron 450 millóns de euros e hoxe en día están nun aire. E recibeu 450 millóns de euros do Estado. Ou non pode, en este caso, Alcoa ser beneficiaria dun PERTE, que ao final son fondos europeos. Como recibiron outras empresas deste país? Non, é mellor darllos a algunha compañía aérea que ten un avión volando polo mundo ou a outras que están en un aire ahora mismo. Non, é Alcoa, que está nun momento complicado, xusto que está facendo un esforzo por salir dunha situación de ser caracterizada como empresa en crise que lle posibilitaba acceder a fondos, agora sí que podería acceder, que non sexa beneficiada. Pero non o pido eu tampouco, Pide o propio comité de empresa, ainda que non o fixo aquí, fixo públicamente, porque estuveron no pleno de Xove, eu estaba ali como alcalde, e dixérono ali mismamente, e dixérono nos medios de comunicación, tamén está recollido, que puideran acceder a axudas igual que acceden a outras empresas no país, a través deses fondos europeos. Non, o sea, que non se está pedindo nada indiferente. E respecto ao punto 1, de acordo, ese é o que se pedimos no punto 2 da emenda. E o que se pide no punto 1 pode decir que o pode poñer na exposición de motivos, ou pode o decir in voce directamente no pleno. Pero é que non está nos puntos de acordo, por eso nos pedimos que se inclúa e se xerase a administracións ese apoio na mesa de seguimento, que, por certo, sigue sin convocar. Despois de máis de 6 meses, sigue sin convocar. Está ben que pidan a convocatoria? A ver, espero que non lle riñan no Ministerio por pedir que se convoque esa mesa de seguimento cuya convocatoria levan incumplindo desde fai máis de 6 ou 7 meses. Eso sí que non é normal. É unha falta de respeto aos propios traballadores. Por eso, seguimos dicindo, é unha mágoa que non acepten esta emenda, porque é algo que están pedindo os traballadores tamén. Celebramos, como dixen ao principio, o seu cambio de opinión, porque prácticamente todos os acordos que van aquí foron pedidos no mes de novembro, o sea, fai moi pouquiño, e votaron en contra. Celebro ese cambio de opinión, pero, bueno, é unha mágoa que non acepten isto que tamén piden os traballadores e que garantiría a estabilidade de Alcoa agora nun momento que está seguindo a fábrica. En canto á intervención da SEPI, nós mesmos defendímolo, unha intervención puntual en caso de ser necesario, pero non estamos nese momento agora mesmo, porque agora hai un operador operando a fábrica, o que hai que tratar de que salga adiante con este operador. Non é cuestión de buscar outro, unha intervención xeral, en caso necesario xa se vería, pero agora hai que axudar a quen está operando a fábrica. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, don Daniel. Ben, esta moción que estamos aquí debatindo é un problema de cumprir o acordado, tanto da empresa, como tanto da Xunta, como do Goberno Central. Aquí estamos acostumbrados a que todos votemos a favor e o comité pide unanimidade. Neste caso, haina. Creo que estamos todos de acordo. Pero ten que haber unanimidade para a execución, non para tomar o acordo aquí e acolá, sair na foto e despois todo nada. Eso non vale para nada. Así que imos ser serios e imos pedirlle tanto ao Goberno Central como á Xunta de Galicia medidas reais reclamándolle a Alcoa que cumpra os acordos cos traballadores e a achega de fondos públicos para facilitar as obras necesarias na factoría. Moitas grazas. Moitas gracias. Turno de peche. Pilar. A verdade é que o do Partido Popular non sorprende, porque sempre se poñen de perfil. Vostedes sempre querenlle pedir aos demais e non asumen cando lles toca. E, home, eu creo que xa está ben. Deberían de plantexarse dunha vez por todas igual sair da foto e poñerse no traballo.
porque a foto gústalles, non o cuestionamos, pero hai que estar no día a día. Mire, a Xunta sempre se puxo de perfil, sementou inquedanza e medo, fixo deixadez das súas funcións quen ten as competencias en materia de industria, pero non só en Alcoa, en todo, hasta que lles convén, que se ve cando lles convén, aí hai exemplos para poñer en riba da mesa, eu teño algún moi cerca da miña casa. Ademais de todo isto, o responsable das competencias, como lles acabo de dicir, industrial, en Galicia é a Xunta de Galicia. Negáronse a presentar un plan de reindustrialización. Cantas veces o votaron en contra neste pleno vostedes? Cantas veces votaron en contra dun plan de reindustrialización para a Mariña? E mesmo engañaron aos veciños. Déronlles a entender que chegarían outros proxectos industriais que agora non se van a ubicar na Mariña. Ese é o xogo que fai o Partido Popular. Muchas gracias, doña Pilar. Por rematado este punto, sometemos a votación. Votamos. Votos admitidos 25, votos a favor 25, non hai votos en contra ni abstencións. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 7, que tamén é unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando un plan de medidas de apoio para os sectores afectados pola política arancelaria de Estados Unidos. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Muchas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa, tengo otra vez a palabra a dona Pilar García Porto. Gracias de novo, señor presidente. Vamos a enlazar ca moción anterior, porque o Partido Popular sempre resposta igual. Recetas vellas, ameazas novas. E fronte ás necesidades de reacción e de liderado do Partido Popular, pois temos que reaccionar ali onde estamos gobernando outros. O Partido Popular, históricamente na nosa provincia, falámolo na moción anterior, non tomou medidas fronte a crises para facer unha reindustrialización, neste caso para a Mariña. O que lles dicía antes, aportou medo, aportou amenazas, aportou confusión, aportou fotografías, importante, pero non deu resposta tampouco os viticultores que foron afectados no seu día pola Saraiva na Ribeira Sacra. O Partido Popular, o certo é que, témolo todos claro, ten intereses industriales, pero non ten política industrial para Galicia e non a ten para a provincia de Lugo. Eu teño que contrapoñer, non o podo facer de outro xeito, a resposta do Goberno do Estado fronte á pasividade da Xunta. Mobilizaron 14.000 millóns de euros, a metade de fondos novos. E, ademais, iniciouse unha actividade diplomática internacional moi destacada. E que fixo a Xunta de Galicia? Anunciar 50 millóns de euros, por certo, non de fondos novos, sino que xa estaban aí, así que quitarános de outras cuestións. A súa actividade no exterior consiste sobre todo en xiras periódicas que fan os presidentes da Xunta, fixo Fraga, fixo Feijóo, agora fai no Rueda, que rueda, alá por América, pero non fai política internacional. E fan, ademais, con criterios partidistas e populistas, cando fan esas xiras. Pensan máis en carretar votos que na industria de Galicia. A Xunta presentou un plan, como lles dixen, de 50 millóns de euros que representa o 0,35% do seu orzamento. Outro acto pensado para a fotografía e outro acto pensado para o autobombo do presidente da Xunta e dos seus conselleiros. E a conselleira de Economía e de Industria amosou un altísimo nivel de coñecemento, dicindo que a carencia das axudas é de 4 anos, porque iso é o tempo que vai estar Trump gobernando en Estados Unidos, como se a pegada dunha crise mundial se reparase dun día para outro, só con un posible cambio de goberno. Esta medida da Xunta de Galicia de 50 millóns de euros resulta bastante pequena, cativa. É o mesmo o que renunciou fai pouco ese Partido Popular a condonación da débeda que lle propoñía o Goberno do Estado,
4.010 millóns de euros, dixeron que non. Pero claro, o que lle sucede a vostedes é que gobernan con criterios partidistas do seu partido e non con criterios do interese xeral. Non lles interesan estas cousas. Que se rexeiten fondos por un lado ou por capricho, que logo non hai cartos para as cousas importantes. En fin, foron vostedes, os seus compañeiros, os deputados do PP de Galicia, no Congreso, os que votaron en contra do decreto que prorrogaba a actualización das entregas a conta do 2024, provocando que Galicia non conte con 702 millóns de euros. Esa é a realidade. E por eses motivos, e porque estas políticas arancelarias que se están implementando dende Estados Unidos hacia outros países están afectando moito o tecido productivo do noso país, fundamentalmente a viticultura e tamén a automoción, que son fundamentais no Produto Interior Bruto de Galicia, e polo que traemos os acordos a este pleno, que son que se deseñe un plan de medidas de apoio para os sectores afectados pola política de aranceis de Estados Unidos, un plan dende a Xunta de Galicia que armonice esas medidas xa aprobadas polo Goberno do Estado e que inclúa, entre outras posibles, 3 que nos lles propoñemos, que é a mobilización de novos fondos, porque eses 50 millóns de euros non son novos fondos, que contemple axudas non reembolsables para as empresas máis afectadas que estén en situación de crisis, e un plan específico de apertura de novos mercados, que fai falta como auga de mallo. Hai que abrirse, e o Goberno da Xunta de Galicia ten que facer un papel fundamental aí. E logo que acepten as ofertas de colaboración que se fan polos partidos da oposición para colaborar no deseño do devandito plan. Escoiten a todo o mundo, que as empresas necesitan da opinión de todos, e nós necesitamos da opinión das empresas. Así que eso é o que lles propoñemos, eses 2 acordos. Gracias, moitas gracias. Dona Pilar, ahora, polo Grupo Popular, ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. É culpa dos deputados do Partido Popular en Madrid a afección ou a grave crise que van a vivir por culpa dos aranceis de Trump. A verdade é que xa teño que escutar cada cousa neste salón de plenos que, en fin, fala a deputada do Partido Socialista de reacción, dicindo que dende a Xunta non houbo reacción. E eu creo que hoxe é o día exacto para acusar de falta de reacción a calquera goberno, en este caso a Xunta de Galicia. Hoxe, que hai 23 horas e 50 minutos, se paralizou este país cun apagón eléctrico que nunca houbo na historia de España e que 23 horas e 50 minutos despois naide nos dixo a ningún español que pasou. Esta é a reacción que pide a señora Porto. Esta é a reacción da que dá exemplo o Partido Socialista na maior crise enerxética que vimos na historia do noso país, que 24 horas despois, 23 horas e 50 minutos, perdón, todavía seguimos sin saber que pasou. Pero de reacción vamos a falar aquí dende o Grupo Provincial do Partido Socialista porque están para dar exemplo. Están para dar exemplo. En fin, supoño que están de broma ou que se despertaron hoxe co día jocoso, porque vamos. O que está claro que non están informados. Non están informados do que está facendo a Xunta nin do que fixo a Xunta nestas últimas datas. Como a todo, como a casi todo, chegan tarde. Como chegaron tarde, chegan tarde as explicacións de saber o que pasou onte neste país. O Goberno do Estado non sabemos onde está nunca. Non o soupemos onte, non o sabemos hoxe, pero tampouco sabemos na crise que estamos vivindo por culpa dos aranceis. Por certo, conxelados cunha moratoria ou período de gracia, ou como lle queiran chamar, dende Estados Unidos de 90 días. Pero miren, desde as comunidades autónomas si se está a traballar con transparencia, coa transparencia co que non está traballando o Goberno de Sánchez. Si se está a traballar reuníndose e escuitando os afectados, o que non está facendo o Goberno de Sánchez. Despois falaremos diso. Pero a vostedes molestados, motivo polo cal tivo que facer probablemente ese período de gracia porque estaban sufrindo tanto ou máis os seus propios mercados, e incluso os seus propios compañeiros de Goberno que o resto do mundo. Eu non quero restar importancia ao acordo que poidamos adotar nesta Diputación, pero eu creo firmemente que este é un tema a nivel nacional.
E máis, xa non é un tema do Goberno de Estado, é un tema de Europa. E en Europa, España e Sánchez nin están nin o esperan, porque non está facendo absolutamente nada para coordinar unha resposta realmente contundente. Equivócanse de objetivo cando hai unha crise destas características, intentando enfangar ou intentando arañar ou intentando desgastar a Xunta de Galicia, porque o enemigo non é a Xunta de Galicia. O enemigo e os aranceles que quere impoñer un goberno estranxeiro, neste caso de Estados Unidos. Equivócanse de objetivo. Vayamos todos a unha, pero non a enfrontar. Dixenyo na moción anterior e volvo a decirlo agora. A Xunta actuou dende o minuto cero, con seriedade, con tranquilidade, poñendo a responsabilidade de cada un e, sobre todo, cumplindo coa responsabilidade que ten, non asumindo as dos demais. Evidentemente. Pero Galicia é dependente das exportacións a Estados Unidos, pero non tanto como nos queren decir, por sorte. As nosas exportacións van só o 2,5% a Estados Unidos e o 11º destino en canto a exportacións internacionais dende Galicia. Por tanto, é importante estes aranceis para nós? Sí, pero non tanto como nos queren facer ver, porque supoñen o 0,52% da facturación das empresas en canto a exportación. Por tanto, é importante? Sí, pero non ten a importancia que lle queren dar nin alarma que vostedes lle queren dar. E que fai a Xunta de Galicia? Pois xa aprobou inmediatamente préstamos para dar liquidez ás empresas que teñen máis dependencia con os Estados Unidos. Puxo en marcha o IGAPE, as ramas do IGAPE en Estados Unidos para observar en tempo real eses mercados e colaborar na internacionalización das empresas. E puxo en marcha unha consultoría especializada para a internacionalización. Por certo, medidas que xa están en funcionamento e acordadas cos representantes dos sectores. Eso é o que fai a Xunta de Galicia. O Estado nin está, nin se lle espera. Gracias, señor Mejide. Don Efrén. Grazas, señor presidente. Ben, eu tiña curiosidade por ver que cara do Partido Popular iba a tocar neste pleno e teño que facerlle unha pregunta a señora Mejide. Eu non sei se falou con a líder do Partido Popular, a señora Ayuso, deu a súa opinión sobre Trump, porque, home, non hai que irse moi atrás, só 100 días que leva de goberno, cando a señora Ayuso e a señora Aguirre falaban de que era el turno de los liberales, decían, fíxese, estamos falando ahora de aranceis, que ao mellor me perdín algunha clase do que era o liberalismo, non o practico, pero mellor me perdín algo. Pero xa non só eso, a súa líder, a señora Ayuso, cunha actitud do máis cipalla que vin na miña vida. Señor Trump, que se han ido comentado e que diga que España é un país BRIC, bueno, pois desde o egocentrismo dos Estados Unidos non saber o que é España, bueno, podes entender. E mire, BRICS tampouco hai que ser un experto en política internacional, porque ao final son 5 letras. A B de Brasil, a R de Rusia, a I da India, a C da China e a S de Sudáfrica. Que o señor Trump confunda a S de Sudáfrica con a S de Spain, bueno, pero que a líder do Partido Popular diga que xa lle vai demostrar ao señor Trump que España non é un país BRICS, o mellor, claro, o mellor lles molesta que lle fagan a corrección. Pero, home, é que, claro, fixeron un ridículo tan espantoso poñéndose os pés dun goberno estranxeiro, como acaba de decir, pero dunhas políticas ultras que agora tuveron que rectificar, claro. Pero é que a nadie lle extraña o que está facendo o señor Trump. De feito, dixo o que iba a facer. E máis, vostede falaba agora da moratoria dos aranceis, bueno, fixe unha moratoria dunha parte dos aranceis, pero subiu os aranceis. Sigue así. Pero hasta hai menos de 100 días éramos líderes morales da súa líder e el líder del mundo occidental, e agora parece que xa non é tanto. Eu alégrome, mire, porque facer seguidismos de políticas ultras e máis de un país como os Estados Unidos non leva a bo camiño. Alégrome que, cando menos vostede, teña unha opinión diferente do que supón o goberno do señor Trump, pero teña cuidado porque levarlle a contraria a señora Ayuso ten riscos no seu partido. Mire, os aranceis, por moito que vostede os puñera de menos agora, afectan de cheo a moitos sectores productivos. Claro, falou de porcentaxes de todo o PIB galego e así pois non parece moito, pero que hai sectores
que lles afecta moitísimo máis de cheo. Hai denominacións de viños que lles afecta moito máis de cheo. E aí, bueno, hai que ter un contacto directo e facer medidas, pero non só de axuda, que esas son as inmediatas, o que hai que abrir é novos mercados. Eu sei que a vostedes lles costa moito eso, porque calquera que intente abrir e cambiar dun eixe, dun aliado histórico que deixa de selo e que deixa de ser un país confiable como os Estados Unidos, parecelles que é unha traición, pero os sectores galegos necesitan buscar outros mercados. Pero mire, falaba de datos, o que tampouco é normal que un país como o noso, con a capacidade de produción que ten, no ano pasado importara 100 millóns de produtos vegetais e cárnicos dos Estados Unidos. Aí tamén fai falta un plan de poñer a producir as nosas terras, porque eu creo que ningún galego ou lucense pode entender que Galiza necesite importar 100 millóns de euros en produtos cárnicos e vegetais. Eso é por unha política de abandono da produción. Vostedes levan o país a que sea dependente dos Estados Unidos ou de outras potencias. Así que é hora de poñer a producir as terras, de facer unha estrategia con estes sectores productivos de axudas económicas, tamén de defensa da marca e de apertura de novos mercados, porque hai mercados moito máis rentables e moito máis confiables que uns Estados Unidos gobernados por un ultra que hasta hai moi poucos días vostedes defendían. Moitas grazas. Moitas gracias, don Efrén. Dona Pilar, segundo turno. Bueno, señora Meijide, como sempre, falando do que non toca. Pero xa que vostede ten línea directa lá co señor Rueda, voulle pedir que lle faga aí unha chamada, que lle diga que deixe de confundir os galegos, que mentras non pida que Galicia volva ao nivel de emerxencia 2, estamos baixo o nivel de emerxencia 3, que deixen de enviar mensaxes confundindo os concellos sobre o que teñen que facer ou non teñen que facer, que isto é unha vergüenza. Confundíronos onte e síguenos confundindo hoxe. Deixen de facer populismo, señora Meijide, colla o teléfono e sexa útil por unha vez. Dígalle aos seus que se comporten ante estas situacións, que non o están facendo. Están confundindo a poboación, están confundindo os concellos. Sexan rigurosos. Se solicitan o nivel de emerxencia 3, están en nivel de emerxencia 3 ata que pidan volver oficialmente ao nivel de emerxencia 2. Deixen de trapallear, que é o único que fan, hombre. E ven vostede aquí con un dramatismo sobre o que aconteceu onte terrible. Tampouco me preocupa. A verdade é que é a súa forma de comportarse. Pero a realidade máis dura é que do único que estamos informados é que a Xunta de Galicia dispuxo deses 50 millóns de euros que non son fondos novos. Xa estaban, vanos de traer de outras partidas. Que non temos un presidente en Galicia que este liderando nada. Está fuxindo dos problemas. Que minimiza a crisis dos aranceis en lugar de asumir as súas responsabilidades. Que a Xunta de Galicia está chegando sin propostas e pedindo máis cartos, unha vez máis. Que na reunión co Ministerio de Economía o único que fixo o Goberno galego foi reclamar, non propoñer alternativas. Que prefiren confrontar co Estado para sacar rédito político en lugar de colaborar con Galicia, que é o que deberían de estar facendo. E que rexeitan a proposta de xuntanza que lle fixo, neste caso, o noso secretario xeral, Besteiro, para traballar conxuntamente ante a crise. E pide vostede unidade, señora Meijide. Rexeitan eso e ven vostede aquí pedindo unidade. Son uns hipócritas, señora Meijide, e sábeno. Por eso non nos miran a cara cando falamos. Por eso non o fai, señora Meijide. Galicia necesita accións concretas, vostedes non as poñen encima da mesa. Medidas realistas e urxentes, non as hai. Teñen que protexer os sectores afectados. Donde está a Xunta de Galicia, señora Meijide? Donde está traballando para eses sectores claves para o PIB galego? O sector do viño leva anos medrando nos mercados internacionais. Donde están para apoialos agora que tanta falta fai? Eu teño que falar ben do Goberno do Estado. Non podo facelo de outro xeito. Sabe por qué? Non porque sexa da miña cor política, senón porque mobilizou 14.100 millóns de euros en axudas. E a metade deses cartos son de novos fondos, é dicir, non estaban previstos, señora Meijide. E deu un apoio vital ao tecido productivo e ao emprego. Vostedes non, señora Meijide. Don Antonio.
Moitas gracias, presidente. Señor Castro, dice que é bon abrir novos mercados. Efectivamente, estou totalmente de acordo. Digo yo, señor Aporto, que antes protestaba porque a Xunta de Galicia facía viaxes institucionais para captar, para fomentar a apertura de novos mercados. Se molestaba, decíalle que dígalle que é unha boa idea, unha boa estrategia da Xunta de Galicia. Señor Aporto, home, dramatismo, a verdade é que non empreguei ningún, simplemente realismo. Realismo é escuitar hoxe decir que non toca, home, decir que non toca 23 horas, 55 minutos despois de que se cortase a luz en todo o país, o maior apagón na historia deste país, é dicir que hoxe non toca falar deso, home, a verdade é que me chama moito a atención. Voulle coller unha frase. Dígalle aos seus que se comporten. Pois dígalle aos seus que nos digan que pasou onte. Díganlle aos seus que nos digan aos españois que pasou onte para que estivéramos prácticamente nalgúns sitios ata hoxe pola mañá sin luz. Nalgún sitio, o mellor, ainda non a teñen hoxe. Díganlle aos seus que se comporten e que estén á altura das súas responsabilidades. Díganlle aos seus. Sea útil, como me dixo vostede a min. Colla o teléfono e chama a Sánchez, o ministro ou a quen poida chamar. E díganlle aos seus que se comporten, que están ao frente deste país. Dígallo. Porque hoxe sí toca falar desto. Igual que sí toca falar dos aranceis. E si toca, bueno, a verdade é que casi me dá unha carcajada cando me dice que o señor Besteiro se quería reunir para falar e para consensuar medidas. Oiga, para reunirse ou falar co señor Besteiro hai que pillalo, porque directamente que nin se pasa polo Parlamento. Pero que me está contando? Que está totalmente ausente, escondido, non sabemos nin onde está. E pídelle a Xunta. Pero a verdade é que é tremendo. O primeiro é que ten que aparecer como líder dos socialistas galegos, si que siga habendo un partido socialista a nivel galego. E vostedes piden participación á Xunta de Galicia. Oigan, participación debería dar o Estado ás comunidades autónomas, as cales nin escoitou, nin chamou, nin intentou consensuar a máis mínima medida ca crise dos aranceles. Nin o máis mínimo. O primeiro que terá que facer o Goberno de Estado é falar cas comunidades autónomas. O segundo que terá que facer o Goberno de Estado é establecer un plan de competitividade industrial. O terceiro que terá que facer o Goberno de Estado é falar do problema enerxético e da crisis que temos de enerxía eléctrica. O seguinte que terá que facer o Goberno de Estado é invertir en infraestructuras hidráulicas. Onte, de 5 grandes produtoras de enerxía hidráulica e eléctrica, estaban 3 apagadas en mantenimiento. O que primeiro que terá que facer o Estado é, para ver o futuro das nosas empresas, apostar por unha tributación axeitado e dar unha boa imaxe exterior. E xa por imaginar, imaginémonos que aproban uns orzamentos xerais do Estado para poder impulsar a nosa economía. Déixense de minifundismos ideológicos e de ser sectarios. E poñámonos a traballar de verdade polo Estado e pola nosa comunidade autónoma. Gracias. Don Efrén, segundo turno. Ben, bueno, eu non iba a falar do apagón, porque é verdad que non era a moción, pero xo sacan. Bueno, eu creo que desde as forzas serias hai que pedir responsabilidades e hai que facelo. Creo que o noso representante no Parlamento español acaba de pedir a comparecencia urxente do presidente do Estado español para que dé explicaciones, pero este tono hoxe e urdir a certas teorías que fixo antes o señor Demetrio, pois eu creo que tampouco axuda, porque é verdad que sí, vostede dixo que era culpa da conexión das enerxías renovables, máis ou menos insinuou, que por certo, vostedes sacaron da moción, pero vinculaban a que a planta de Alcoa, noutros momentos, vinculaban a parques eólicos. Hoxe xa o borraron, pero levan facendo durante moito tempo e agora a enerxía eólica bueno, que ao final é que, claro, cando un vai e ven según lle sopla o vento, pois a veces pasan estas contradicións. A veces pasan estas contradicións. E é evidente que todos queremos que salga a información, pero o que pido é que non se aumenten os bulos, sino que o Estado dé a información antes posible. E despois, claro, señora Meijiden, non me supo decir si está a favor ou en contra da súa líder. Xa sei que é de moito riesgo contradecir a os sociales do Partido Popular. Pero claro, en que momento pasan de ser fans de Donald Trump, faltoulles ir aos mítines con a gorra de América Greca de Again, ahora parece que non o conocían, que era alguén que non ten nada que ver, falaba de minifundismos ideolóxicos. Vostedes sacaron
a bandeira da ideoloxía trampista moitas veces. A súa líder é claro exemplo do trampismo no Estado español e agora parece que están en contra. Eu alégrome que cando menos non vayan tan alá como os seus socios de goberno de Vox, que incluso, aunque vayan contra os intereses do Estado español, siguen a defender os Estados Unidos ou Rusia. Pero, bueno, non foi capaz de aclararme en que momento romperon ese idilio cas políticas trampistas, porque é a realidade. Vostedes é un socio co que non queren rachar, pero é un socio que deixou de ser confiable, e eu que lle decía. Vostede decía que lle diga a señora Porta. Home, hai que ver o que dixeron do viaxe do presidente do Estado español a China. Pois mire, o mundo globalizado trátase de buscar mercados, e China é un Estado, é un mercado moitísimo máis grande que o dos Estados Unidos e neste momento moitísimo máis confiable. Así que buscar saídas e mercados é sin estreiteces ideolóxicas como din vostedes, que tamén non sempre as utilizan. Así que aquí o que fai falta é protexer os sectores productivos. Moitas gracias, don Efrén. Turno de peche, doña Pilar. Mejide, xa lle deron a consigna en Génova, pedir explicaciones sobre o apagón. Xa lle deron, e xa lle chegou aí por WhatsApp, entonces xa está usted aquí atacando. Mire, cuestiona vostede a imaxe exterior de España. Sorpréndeme, nunca tan ben estivo, nunca tan valorada. Dende logo, moitísimo mellor que cando vostedes poñían unhas botas tejanas encima da mesa ou que cando para promocionar o sector vitivinícola o único que decían era viva el vino. Eso é o que facían vostedes para promocionar o sector vitivinícola. E aplaude o tour de rueda e critica ao presidente do Estado por ir a abrir mercado a China. Acaba de facelo. Acaba de criticar o señor Pedro Sánchez por abrir mercado en China. Acaba de cuestionalo, sí, señor. Por certo, que os únicos que non lles gustou que fora a China foi a vostedes, a Vox e a Donald Trump. Moitas gracias. Por nada, rematado o debate, sometemos a votación esta proposta do Partido Socialista en relación con demandar á Xunta de Galicia o apoio para os sectores afectados pola política arancelaria de Estados Unidos. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións. Queda aprobada, por tanto, esta proposta. Pasamos ao punto número 8, que é unha moción do Bloque Nacionalista Galego en defensa da reducción dos ratios e da burocracia no ensino galego. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castos Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda determinar favorablemente a proposta presentada e levar ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don Daniel García. Moitas grazas, señor presidente. Hoxe traemos a este pleno provincial unha situación que, lonxe de ser esporádica e puntual, estáse a converter en habitual, estáse a converter nunha seña de identidade do desgoberno do Partido Popular na Xunta de Galicia. Hoxe vimos a falar do xa coñecido como Acordo da Vergoña. A expresión que mellor lles define a súa actuación de goberno na Xunta de Galicia é facer que fan. O 17 de xaneiro de 2025 cumpliuse un ano da publicación no DOC do texto do acordo asinado uns meses antes por Alfonso Rueda e os 3 sindicatos da mesa sectorial. Ese acordo, que venderon como de melloras, quedou socialmente estigmatizado como o das renuncias ou da vergoña, por todos os dereitos que non se recuperaron e os avances que se negaron a aceptar e por tomarse sin contar coa voz e a representación do 60% do profesorado. O acordo foi contestado con rotundidade nas rúas e nas aulas, con xornadas de folga e manifestacións nacionais, así como polo inmenso apoio a unha recollida de sinaturas na que en tan só 5 semanas se chegaron a 16.257 sinaturas de profesorado en contra do pacto asinado.
Pero non só se incumpliron as ratios con esta xogada de excepcionalidade, senón que están incumprindo todo o que queda atrás do acordo. Horario docente, reducción de ratios en todas as etapas, reducción da burocracia ou atención á diversidade, así como reiterados incumprimentos que a propia Consellería de Educación comprometeu e que nin sequera respeta. Agora, transcorrido un ano, é hora de facer balance da situación creada polos reiterados incumprimentos que implican un desprezo a toda a comunidade educativa deste país. Analizando os diferentes compromisos un a un, no caso das ratios, en resumidas contas, e seguindo as instruccións que ven de facer públicas a Consellería de Educación recentemente que permite acadar ratios de 25 alumnos nas aulas de sexto de infantil e de educación primario, as ratios son as que lle dé a gana a Xunta de Galicia. As ratios son as que lle dé a gana a Xunta de Galicia. O tope máximo segue sendo 25, porque nin se acordou no Pacto da Vergoña, nin se recolle na Lei de blindaxe legal das novas ratios como máximas. No resto de ensinanzas, a reducción a 25 no caso da ESO e a 30 no caso do BAC aplicarase de forma progresiva, de acordo co calendario que sexa aprobado para o efecto. A negociación do calendario de aplicación nestas etapas educativas iniciarase durante o curso académico 2026-2027. Tendo isto en conta, se seguen a progresividade de primaria, a reducción comenzaría na ESO no 2033 e en BAC no 2034. É dicir, con sorte, igual se aplica todo no ano 2036. No resto, nada de nada. Para quen traballe na FP, tamén na FP básica ou noutras ensinanzas, non había a primeira referencia no acordo, nin a hai tampouco na lei. No tocante ás aulas mixtas, a reducción de ratios naquelas aulas de infantil e primaria que agrupan alumnado de diferentes niveis teria que aplicarse xa no presente curso. Como noutros temas, a Consellería incumpre o que asina e no canto de aplicar esta reducción no presente curso escolar vai no facer ao longo de 4 cursos, cos seguintes prazos. No 24-25, só agrupamentos de infantil, 25-26, agrupamentos de primeiro ciclo de educación primaria infantil con primaria, 26-27, agrupamentos de segundo ciclo de educación primaria e de toda a etapa de educación infantil, 27-28, agrupamentos de terceiro ciclo de educación primaria, alumnados de distintos ciclos de educación primaria e alumnado de educación infantil que inclúa o de 3 anos. No referente á diversidade, ao respecto das ratios, no acordo sindical deixouse fora a todo alumnado que carezca de recoñecemento oficial de discapacidade ou dependencia ou ben que non teña un trastorno de conduta diagnosticado. Así, non se terán en conta os informes que poidan facer os departamentos de orientación ou os equipos de orientación específicos para poder reducir a ratio nunha aula. As medidas aprobadas nin sequera se aplican como se venderon, o que se dixo que se ia facer era desdobrar as aulas nas que, tendo en conta o cómputo dobre en caso de discapacidade igual ou superior ao 33% ou triple en casos de discapacidade igual ou superior ao 65%, se superasen as ratios fixadas con carácter xeral. Por poñer un exemplo, permítademe que me estenda un poquinho máis, por poñer un exemplo, nunha aula con 19 alumnos e alumnas nas que un deles tivese unha discapacidade do 65%, ao computar como 3 e sumar un total de 21, se debería desdoblar a aula. Que se fai? Non se fai. Isto constitúe unha estafa en toda regla. Moitas grazas. Moitas gracias, don Daniel. Ahora, por o Grupo Socialista, ten a palabra don Pablo Rivera. Moi bo día, señor presidente, señoras e señores deputados, medios de comunicación, xente que nos acompaña hoxe aquí no pleno. É boa verdad que quen fai a lei fai a trampa. En este caso, volvemos a asistir a un claro exemplo do rodillo do Partido Popular no Parlamento de Galicia, sobre todo na aplicación e sobre todo na interpretación das instruccións, neste caso, en relación a ratios en educación. Eu creo que convén explicar moi ben, primeiro, a que ven esta moción que compartimos
No fondo e na forma, absolutamente, porque tamén foi defendida por o noso voceiro no Parlamento de Galicia recentemente. Evidentemente, isto parte de que hai un acordo entre os sindicatos educativos e a Xunta de Galicia para establecer novos ratios que fixan un máximo de 20 alumnos por aula. Esta medida só se aplica especialmente a aqueles alumnos de nova incorporación, é dicir, aqueles de cuarto de educación infantil, 3 anos, non? Os nenos e nenas de nova matrícula. O que pasa que noutros niveis educativos non se están a aplicar estas ratios, é dicir, se teñen máis de 20, pois a Xunta, como ten ese subterfuxo de como a lei fala de un máximo de 25, decide pois non desdoblar as clases. É dicir, non fai absolutamente nada, non desdobla as unidades. E por qué? Pois é fácil de explicar, que é a donde chego ca conclusión da miña intervención. Non quere desdoblar, porque desdoblar exixe ter máis profesores. E cando falamos de mellorar os servizos públicos, ampliar os servizos públicos, especialmente no rural, que son os que se ven máis afectados, é dicir, ter máis profesores para poder impartir a docencia as clases cun maior grado de implicación e de calidade, a Xunta de Galicia, en termos xerais, di non. E así nos vai, porque seguimos dende o COVID, donde todos sabemos o recurto que fixo o señor Feijóo de 895 profesores en toda Galicia. Así nos vai, porque temos algún alcalde nesta provincia, concretamente o de Begonte, nunha decisión insólita pechar ou apoiar o peche dun centro público, e calificouno, ademais, ese peche como unha oportunidade única para Begonte. Bueno, pois se o futuro dos alcaldes donde goberna o Partido Popular no rural é construílo pechando escolas, mal imos. Iso é un dato que lles podo demostrar. Esta situación reprodúcese en moitos concellos da nosa provincia, reprodúcese na Fonsagrada, en Rivas de Sil, en Sober, en Guitiriz, en moitísimos sitios onde o que estamos a facer é valorar os servizos públicos e concertar máis plazas nos colexios privados, igual que pasa noutros servizos como poden ser as residencias. A vostedes encántalles esa política do recorte no público para engrosar o privado. E é o que nos está pasando. Isto non o digo eu só, senón tamén o din os colectivos educativos. Facíame gracia cando o señor Ameijide decía que ese plan de estructuración do galego o estaban a facendo profesionais liberais, pois non sei se se equivocaría, querría dicir profesionais liberados polo Partido Popular. Porque isto funciona así, a educación é un ben público que estamos obrigados a defender, e non é unha excepción que temos que xestionar. E vostedes están sempre nesa teima de decir que todo vai ben, que non pasa nada, que todo é unha maravilla, que os servizos públicos como a sanidade, a educación, funcionan ben, cando vemos que nin vostedes mesmos son capaces de cumplir co acordado cos principais sindicatos educativos deste país. Polo tanto, cumplan ca ratios, comparto que non se debe de implementar este calendario de maneira paulatina, sino que aposten por desdoblar esas unidades, contraten máis profesores, que a educación é a base do futuro do noso país, dos nosos nenos e as nosas nenas. Non escatimen nin educación, nin en sanidade, porque calquera cuestión que vaya neso vai en detrimento de todas e todos nós. Gracias, señor Rivera. Y ahora, por el Grupo Popular, tenga palabra don Javier Balado. Francisco Javier Balado. Bon día, sí, gracias, presidente, deputados, deputadas e demais persoas que se atopan nesta sala. Ben, eu pediríalles aos dous deputados que acaban de expoñer a súa moción, sobre todo, en especial, o que propón, o señor Daniel García, que é o que propón en nome do BNG, sobre todo, que non mintan, pero sobre todo que non exaxeren o que están dicindo a realidade actual, porque, miren, é incerto que en Galicia todos teña tan mal como vostedes sosteñen en todas as mocións.
Según uns e outros, en Galicia todo está fatal en materia de sanidade, de educación, de medio rural, de enerxía, que ao final non se dan conta vostedes de que ninguén cree o discurso que vostedes están sostendo todos os días no escenario político, na oposición na que están. Eu non vou ser quen lles diga como teñen que facer oposición, pero ao final resulta que a opinión de vostedes, a súa forma de facer a oposición é compartida residualmente por moi pouca xente. É dicir, moi pouca xente está de acordo co que vostedes sosteñen sistemáticamente unha e outra vez de que todo está fatal. Vostedes están aquí para gobernar a provincia de Lugo, non para virnos a decir a todos que Galicia está fatal nese escenario catastrófico e caótico como vostedes sosteñen. E agora imos empezar coa exposición, para contradecir a exposición de motivos da súa moción ou para aclarala. A instrucción publicada pola Dirección Xeral de Centros e de Recursos Humanos da Consellería de Educación en ningún caso é unha norma xeral, como vostedes afirman sistemáticamente na súa moción. Isto é unha excepción, é dicir, é unha excepción na que se permite chegar a 25 alumnos por aula no suposto de que haxa máis solicitudes que prazas e en casos acreditados por domicilio ou ter un irmán no centro educativo, como se establece nesta circular. O que ven a dicir a instrucción é que se poderán superar os 20 alumnos se despois de baremar todas as solicitudes recibidas e como consecuencia da ampliación de vacantes se poida admitir alumnado posterior ao momento de admisión inicial ou non admitido inicialmente, que alegue e xustifique con posterioridade a puntuación por domicilio familiar ou lugar de traballo na mesma área de influencia do centro educativo para o que solicitan plaza ou tamén por irmán matriculado no centro demandado nese primeiro lugar. Vostedes teñen que ter en conta que os supostos recollidos na instrucción non son a norma, son unha excepción á norma. A norma non varía, segue coa mesma redución de ratios que se mantivo inicialmente. Polo tanto, é unha excepción derivada das necesidades de escolarización, que, por outra banda, non é ningunha novidade, porque sempre houbo excepcións neste curso, nos anteriores, hai 3 cursos, hai 4 cursos, sempre houbo excepcións á norma xeral, e sempre operaron ditas excepcións. Que fai, no presente caso, a instrucción? A instrucción o que fai é regular, de alguna maneira, a aplicación das excepcións que moitas veces hai que adoptar e, polo tanto, non é de supoñer que teñan unha regulación legal mediante unha circular ou mediante unha instrucción. Hai supostos nos que é necesario entender que non sempre se poden desdoblar as aulas. Iso entende o calquera. É dicir, aquí non fai falta ser de dereitas nin de esquerdas ou dunha formación política ou de outra para entender que hai casos nos que non se poden desdobrar, como son a falta de espazo, ou, por exemplo, que non se quede fora un alumno ou alumna, pois que a súa familia veña doutra comunidade autónoma, doutro concello, doutra provincia. Neses casos, pois, é de entender que non se poidan desdoblar as aulas. E tamén sucede cando chegan escolarizacións tardías. Moitas veces, a medio curso, ou transcorridos 3 meses, pois chegan 4 ou 5 alumnos que proceden de outros concellos e son escolarizacións extraordinarias que xustifican que moitas veces pois non se poidan desdobrar as aulas. E precisamente a instrucción ou a circular, como vostedes lle queiran chamar, está para regular ese tipo de excepcións. A ratio máxima en España, en infantil e primaria, é de 25 alumnos por aula. Iso non falaron para nada deso, non o enfatizan. En Galicia, por iniciativa propia, a Xunta decidiu baixala de forma progresiva a 20 alumnos por aula. Esa é a realidade, e insisto, non estamos a falar dunha mera información, estamos a falar de normas de rango legal. Isto explica que a nosa comunidade, mal que lles pese, algúns leva anos sendo unha das comunidades que mellores ratios ten por aula. A vostedes molestalles, xa sabemos que iso lles molesta. Nós podemos entender que vostedes, a comunidade educativa, os sindicatos, poidan pedirlle aclaracións á Consellería de Educación que aclare como vai aplicar esa instrucción. Podemos entendelo. É dicir, pois efectivamente, que aclare como vai aplicar isto, pero que non podemos entender é que digan sistemáticamente, como están dicindo, que a Xunta de Galicia vai deixar sen efecto a reducción de ratios que se anunciou como unha mellora sustancial do sistema educativo. Gracias. Muchas gracias, señor Balado. Don Daniel, segundo turno. Mire, señor Balado, que isto é unha vergonza non o dicimos nós, non os dicimos os catastrofistas. Dino polo menos 16.257 mestres e mestras
que asinaron en contra deste acordo da vergoña. Teña vostede un pouco de respeto por estes profesionais, xa que non o ten hacia nós, pois, polo menos, hacia estes mestres e mestras que viven o día a día nos seus colexios. Pero, mire, imos seguir descubrindo os incumprimentos do acordo sindical en canto á burocracia e ás retribucións económicas. Un clamoroso baleiro é o único resultado das accións da Consellería para reducir a burocracia innecesaria ou para eliminar a prescindible. Lonxe disto, o profesorado, ese ao que vostede lle falta o respeto, volve sentirse saturado un ano máis por trámites, protocolos, avaliacións de diagnóstico e moitas outras tarefas que van en crecemento curso tras curso. Non se reduciu a carga lectiva para quen ten cargos de responsabilidades de coordinación ou tutoría e contratar máis persoal administrativo. No tema retributivo, non lles bastou con romper unha tendencia consolidada dende hai máis de 30 anos. Todas as subas salariais foron lineais e idénticas para o profesorado. Pactaron unha esmola a cambio de condicións de traballo e acordaron unha suba desigual e segregadora. Neste caso da pequena suba retributiva, a Xunta non aplicou a suba anual do 2% aos complementos afectados polo acordo, titularía, sesenios e cargos. Despois das denuncias sindicais, curiosamente, rectificaron e a Xunta de Galicia alegou unha confusión da Consellería de Facenda e a nómina pagouse correctamente. Raro, raro, raro. No mes de xaneiro, a Xunta non aplicou a suba aos sesenios e a titoría como correspondía. Vexamos o truco da Xunta de Galicia. Para o aumento dos sesenios, en a titoría do ano 2025, en lugar de calcular o 10% da suba sobre o salario actualizado de 2024 como correspondería, volveron a tomar como referencia o soldo de 2023, reducindo así o incremento real. Raro, raro, raro tamén. Se pensamos que esas contías afectan a máis de 30.000 docentes, queda claro o que consegue a Consellería. Un engano, unha estafa en toda regla. Lamentable xestión da Xunta de Galicia unha vez máis. Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Señor Rivera. Sí, a verdad que me fai gracia de que precisamente o señor Balado fale de que a instrucción é unha excepción, porque outro día, falando da lei de dependencia, claro, o que deriva da lei de dependencia non era excepción, era de obrigado cumprimento. Está claro que outro día decía que era de obrigado cumprimento porque afectaba o goberno do Estado, e esta lei, esta instrucción que emana do goberno da Xunta de Galicia, pois ao mellor xa non o pode decir tan alto e claro. Pois sí, hai unha instrucción, evidentemente non é norma, neso coincido, pero é produto dun acordo entre os sindicatos educativos e a propia Xunta de Galicia de cambiar esas ratios. Eu non vou ao fatalismo porque non son deso, pero só lle digo que isto están facendo mal, porque non están cumprindo co que vostedes mesmos acordaron. E agora teñen un problema porque como non o cumpren, estánselle botando encima aos docentes que teñen unha carga lectiva moi por riba do que deberían de ter e que ademais están asumindo funcións burocráticas. Todo isto se conclúe en que o que a vostedes non lles gusta e o que non lles acaba de convencer, se teño que desdoblar e teño que cumplir, pois teño que poñer un profesor máis. E a vostedes eso non o ven, porque non son defensores dos servizos públicos de calidade. Prefiren optar por concertar prazas públicas en colexios privados. Esa é a súa tesitura e o que levan defendendo dende fai tempo. E así estamos. E máis, facendo esa torticera interpretación que fai da propia norma, é certo que se fala dos máximos de 25, pero, home, se hai un acordo cos sindicatos para que os ratios baixen a 20, pois cumplila. E sabe que di únicamente, exclusivamente esa norma? Si se incorporan alumnos fora do período escolar o que é habitual, ou algún irmán e demais, ou escolarizalos, pois só lles poñen un profesor de apoio máis, pero non lles poñen o profesor para esos 3 cursos ou para esas 2 unidades. Entón non fagan unha interpretación torticera da norma. Cumplan simplemente o que estamos propoñendo e mantendo e poñendo riba da mesa, que é moi fácil. Ratios de 20, apliquen o calendario 24-25, aplíqueno nos niveis educativos superiores
poñan os profesores que teñen que poñer, é fácil, reduzcan as horas lectivas en primaria, en secundaria 21 horas, en infantil e primaria a 18, que é o que se leva pedindo e o que en principio está acordado cos sindicatos e cas principais forzas do ámbito educativo deste país. Eu creo que non é ser alarmista, é ser realista. Vostedes chegan a un acordo, pois cúmprase. O que non poden é chegar a un acordo antes das eleccións para quedar ben e despois, cando pasan as eleccións, pois empezar que si los 25, que si la norma, para arriba, para abajo, a marear a perdiz, que é o que fan sempre. Aposten por educación pública de calidade, aposten por profesores e profesoras e deixen de facelos, incluso encargarlles de abrir e pechar os colexios, que fagan o que teñen que facer, que dar clase bastante. Gracias, señor Rivera. En segundo turno, señor Balado. Sí, gracias, presidente. A ver, señor García, teñolle que pedir que rectifique, porque vostede manifestou públicamente que eu lle falto o respeto ao profesorado. Se rebobinamos o que está grabado, non se poderá decir que eu lle faltei en algún momento o respeto ao profesorado. Pero, bueno, eu creo que vostedes, pois, a veces xa non saben nin o que dicen. E, señor Rivera, tamén lle teño que dicir que vostede se confunde, di que a instrucción foi acordada cos sindicatos. Non, vostede non leu a moción. Se lera a moción non diría iso. O que foi acordado cos sindicatos foi a baixada da ratio a 20 alumnos que se plasmou no artigo 44 da Lei 4/2024. É dicir, non foi a instrucción. A instrucción é unha norma, unha circular posterior que recentemente fixo pública a Consellería. É dicir, non foi acordado cos sindicatos a instrucción. O que se acordou foi a baixada de ratios que se plasmou nun artigo dunha lei que se promulgou ano pasado, que é a Lei 4/2024. Cal é o problema aquí? O problema aquí está en que cando a Consellería de Educación acorda algunha negociación cos sindicatos e queda fora dese acordo a Confederación Intersindical Galega, hai problemas. O BNG comeza a manifestarse nas rúas, comeza a protestar, a presentar proposicións nos plenos. Ese é o problema. A vostedes non lles gusta en absoluto que a Confederación Intersindical Galega non formara parte dese acordo. Todo ten un motivo, señor García, en política. Vostedes sábeno perfectamente, pero eu quédome co resumen, porque todo ten un resumen e unhas conclusións que se deben de sacar. E dende a Xunta de Galicia, a norma xeral sigue sendo de cumplir os acordos alcanzados o pasado ano cos sindicatos. Señor Rivera, os acordos que constan plasmados no artigo 40.4 da Lei 4/2024. Ese é o acordo que a Xunta de Galicia ten como norma e que vai cumplir ou está en disposición de cumplir. En segundo lugar, as ratios en ningún caso están baixando. En ningún caso están subindo, como sosteñen vostedes. As ratios están baixando, o que por outra parte, a vostedes sempre lles molesta que en Galicia poidan mellorar os servicios. Por iso pretenden convertir as excepcións en norma. Hai un claro exemplo. Miren, estes días, comunidades autónomas como Canarias presumen de baixar as ratios de primaria de 25 alumnos a 22, cando aquí temos unha norma que se promulgou o pasado ano que xa determina as ratios en 20 alumnos. Por último, en Galicia, en materia educativa, aínda que a vostedes non lles gusta que se fale disso, estamos moito mellor que na media nacional, polo que antes lle dixen, porque en España, na lei nacional, que, por certo, nunca se modificou, as ratios están en 25 e en Galicia están en 20. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias, señor Balado. Xa para pechar o debate deste punto, don Daniel. A estrategia do Partido Popular á fronte da Xunta de Galicia é sempre a mesma: servil e clientelar co capital e o poder económico, e escatimoso e demoledor cos servizos públicos. A situación actual que padecemos en materia de servicios sanitarios públicos, déficit calamitoso de vivenda pública ou de políticas sociais e de asistencia aos nosos maiores, ou a degradación do sistema de educación público non é froito da casualidade. É unha mestura de neglixencia e incompetencia, ou máis ben das súas prioridades.
Temos o claro exemplo das portas abertas que tenderon á universidade privada antes de rematar o anterior mandato na Xunta, coa maioría absoluta no Parlamento de Galicia, por certo, a mesma maioría que intentou decapitar o ano pasado o campus terra da USC en Lugo, usando igualmente os ratios como arma. Se estivésemos diante dunha medida seria e rigurosa en materia educativa, a obriga da Administración competente sería ben nítida, dispoñer dos recursos de dotación de prazas escolares para poder facer realidade a reducción de alumnado por aula. Nada sucede por casualidade. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, rematado o debate, sometemos a votación esta proposta do BNG en defensa do galego. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda aprobada esta proposta do BNG. Pasamos ao punto número 8, que é unha moción do Grupo Popular reclamando ao Goberno da Diputación a construción da residencia de Courel. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención do señor presidente don José Tomé Roca e dos señores e señoras diputados dona María Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e dona Marisol Morandeira Morandeira, representante do Grupo Provincial Socialista, e da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorda informar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa ao conxunto do Pleno, ten a palabra don Héctor Corujo. Gracias, señor presidente. Moi bons días a todos. Saludo, en primeiro lugar, aos veciños de Folgoso de Caurel que nos acompañan e a súa alcaldesa que están aquí que nos acompañan neste pleno. Procedo, entonces, a ler a moción do Partido Popular. A Deputación de Lugo e o Concello de Folgoso de Caurel suscribían en agosto de 2018, despois de numerosas xestións previas que daron comenzo en setembro de 2015, un convenio de cooperación para a construción da residencia e centro de día da terceira idade no municipio, aprobado en Xunta de Goberno en marzo dese mesmo ano, a través do que ambas entidades adquirían obrigas e compromisos. O Concello de Folgoso de Caurel comprometeuse, entre outras accións, a achegar 200.000 euros, poñer os terreos a disposición, o antigo colexio, conceder permisos e licencias. Por parte da Deputación de Lugo, recollíanse, entre outras, as obrigas de achegar 1,2 millóns de euros de financiamento, redactar o proxecto técnico, contratar e recibir as obras na data límite do 31 de maio de 2019, que, posteriormente, coa aprobación das dúas adendas ao convenio, a última, a finais do 2021, foi prorrogada ata xullo do 2025. Ata a data, o Goberno local cumpriu os seus compromisos formalizando a cesión da parcela en decembro de 2019, comprometendo a achega dos 200.000 euros no orzamento municipal de 2020, a vista de que no 2019 ainda estaba pendente de modificar o proxecto para adaptalo á normativa vixente, e outorgando, finalmente, licenza municipal en xaneiro de 2022, pouco despois de ser solicitada e obter informes favorables. Pero o Goberno provincial non. Coa sinatura do convenio en agosto de 2018, o presidente daquela, Darío Campos, anunciaba a licitación para o mes de setembro e o inicio das obras para o último trimestre dese ano 2018, pero 6 anos e medio despois, os veciños e veciñas de Folgoso do Caurel continúan sen o servizo. Incluso o 18 de xuño de 2020, nunha reunión coa alcaldesa de Folgoso de Caurel, Lola Castro, o actual presidente da Deputación de Lugo, José Tomé, manifestaba o seu total compromiso de seguir adiante coa tramitación para sacar adiante a construción da residencia. Ante a falta de avances, a rexedora municipal solicitou unha nova reunión e en decembro de 2022 o deputado delegado da Área de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, comunicaba que estaban pendentes de adaptar os prezos á realidade do mercado para poder sacar o proxecto á licitación das obras de construción. Desde entón, non se coñece ningún novo paso máis para facer realidade a residencia de maiores de Folgoso do Caurel e dar cumprimento ao convenio e ao prometido aos veciños e veciñas deste municipio, mentras que noutros casos o Goberno da Deputación de Lugo está a anunciar algún tipo de avance para a construción de novos centros de atención a maiores na provincia, a pesar de que puxeron a disposición os terreos moito despois que o Concello do Folgoso de Caurel.
Ante esta situación, o Grupo Provincial Popular formulaba no último pleno unha pregunta ao Goberno provincial sobre o prazo no que prevía reiniciar o proceso de contratación e as obras de construción de cara a poñer en marcha o Centro de Atención a Maiores no municipio de Folgoso de Courel. E o deputado delegado da Área de Promoción Económica e Social limitábase a sinalar tan pronto como sexa posible. É dicir, o Goberno da Deputación de Lugo mantén paralizados os trámites a falta de tan só 3 meses para a data límite de entrega da obra de residencia e centro de día para persoas da terceira idade en Folgoso de Courel. Ademais, a Corporación Municipal acordou no pleno de febreiro deste ano 2025 a iniciativa do Partido Popular reclamar á Deputación de Lugo iniciar os trámites necesarios para a construción desta infraestructura, atendendo ao sentir de todos os veciños e veciñas. Por todo exposto, o Grupo Provincial Popular presenta esta moción coa seguinte proposta de acordo. O Pleno da Deputación de Lugo insta ao equipo de Goberno Provincial a retomar os trámites para iniciar a construción da residencia e centro de día de maiores de Folgoso de Courel de xeito inmediato. Ata aquí a nosa moción. Estaba lendo, pasáronos hai un rato unha emenda de sustitución a esta moción que xa lles anticipo que non podemos aceptar. Non podemos aceptar por 2 motivos. Un, porque bota valós fora do contenido do fondo do asunto desta moción, que é: vai a Deputación de Lugo asumir o seu compromiso cos veciños de Courel e construir a residencia que ten comprometida xa hai 6 anos ou non? E 2, porque consideramos que esta é unha emenda non só a nosa moción, sino unha emenda a todo o comprometido e o prometido por este grupo de goberno en materia de residencias ao longo destes anos. E incluso nos fai preguntar se esta moción significa que non van a cumprir o pactado cos diversos concellos que os teñen feito en materia de residencias e non van a construir estas residencias. Nada máis. Gracias. Moitas gracias, señor Corujo. Polo grupo do BNG ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Bueno, señora Meijide, que tal? Todo ben? Que o vin facendo de regidor antes de empezar o punto, ten todo organizado. Como aquí sempre fala de plataformas organizadas, e vino aí que estaba dirixindo, pregunto, todo ben. Bueno, mire, señor Corujo, eu estiven buscando no DOGA, no BOP, buscando que algunha vez a Xunta delegara as competencias de servicios sociais na Diputación de Lugo. E a verdade é que non o vin. Que a política de Alfonso Rueda pudera ser xa non pedir competencias e non delegar as propias, pero a verdade é que o mellor, non sei, os buscadores suelen funcionar nos textos legais e non o vin. Digo, porque vostede extrañáballe a nosa emenda. Mire, non vamos a enmendar o comprometido, nós sí que temos palabra, non se preocupe por eso, non metan medo aos veciños, pero que vostedes teñen a capacidade de, tendo competencias exclusivas, tendo orzamento, abandonar os maiores de toda a provincia, non só os de Folgoso, e decir que é culpa da Deputación de Lugo. Fíxese, é culpa da administración que non ten as competencias, pero vai construir as residencias. Eso é no mundo onde se move o Partido Popular, pero é máis, as contradicións son maiores, porque, mire, nese bipartito que tanto lles gusta falar, xa o dixemos aquí en algún outro pleno, había un proxecto para unha residencia en Folgoso do Courel. Despois viñeron as eleccións e ganaron vostedes. De eso, meteron non caixón, a súa alcaldesa tampouco se volveu preocupar, nin pedirlle a Xunta de Galiza nunca máis, e estaba aí. Esa é a realidade. Mire, xa que vostedes falan de incumplimentos, vostedes mire onde vai xa o bipartito e onde podían ter os veciños e veciñas de Folgoso de Courel unha residencia. Este é o tabuleiro no que xugamos. E claro, chegan a tanta desfachatez de que a alcaldesa reúnese ca conselleira competente e que debería ter e non lle pide, bueno, pois a Diputación está facendo un esforzo, botenlle unha mão, xa non digo que asuman como pon a nosa emenda ao total, botenlle unha mão, non, reúnese para que a conselleira diga que nos ten que pedir a Diputación que fagan a residencia, que é o mundo ao revés. É o mundo ao revés, e levan con isto, antes era de Becerrea, ahora de Folgoso, e aquí os únicos que cumplen con os maiores desta provincia é o goberno da Diputación de Lugo. Levámoslo facendo varios mandatos e vámoslo seguir facendo. Pero que están marcando o abandono dos que teñen as competencias do Partido Popular.
fala de cumplir plazos, home, xa os prazos non se cumpriron por moitas partes. Vostede decía que o primeiro convenio remataba no 19 e foi no ano que o Concello cedeu os terrenos. Quer dizer, isto non é así de fácil. Non temos un orzamento de 2.000 millóns de euros para sacar adiante 12 residencias. Ojalá o tuvéramos, ou ojalá tivéramos o goberno da Xunta, que xa vería como non había estes problemas. Polo tanto, eu pidolles unha cousa: deixen de engañar a xente, explíquenlles que vostedes teñen as competencias e os abandonan, e deixenos traballar, porque eu sei que a veces non todo chega cando queremos e é difícil sacar todo adiante. E mire, se fala de colores políticos, pois a mellor a que máis retraso sufriu por diferentes causas, pois foi a da Pobra do Brollón, porque parecía que miraron torto esa licitación. E mire que non... Pero as cousas chegan e chegarán, pero a min pareceme dunha desfachatez inaudita que os que teñen as competencias e os que teñen os diñeiros para botar unha má aos maiores e cuidar os maiores desta provincia estén unha e outra vez acusando a Diputación de non facelo cando é a única administración que o fai, con os concellos tamén, pero é que é unha desfachatez inaudita. Polo tanto, eu digo-lles aos veciños de Folgoso de Caurel que van ter residencia e gracias á Diputación e a pesar dos que teñen as competencias que é a Xunta de Galiza do Partido Popular. Moitas gracias, don Efrén. Polo Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Moi bo día, especialmente os veciños e veciñas do Folgoso do Caurel. Tamén a súa alcaldesa, que me consta que anduvo moi leanda reunindo os veciños nun autobús que pagamos cos impostos de todos. Xe tuvo que viaxar de Lugo, que é onde vive a Caurel, pero, bueno, cada un prioriza o que considere. Isto da moción creo que é unha oportunidade única, excepcional, para explicarlle aos veciños de onde vimos e onde estamos. Por iso me alegro de que traigan estas mocións e que mobilicen os veciños. Despois que eles fagan a súa propia composición de lugar, vos pediría que escoitedes as versións, porque de momento só conocedes unha, pero creo que hoxe vades a conocer outra, e se queredes algún documento tamén vos lo facilito, para que vexades como vos estiveron engañando durante moitos anos. E a realidade é que no ano 2008 había un alcalde que se chamaba Pepe Fontal, que promoveu diante da Xunta de Galicia, gobernada por o señor Touriño e por o señor Quintana, a creación dunha residencia. Non podo evaluar se Pepe Fontal sería capaz de chegar a ter esa residencia feita, pero que si vos podo asegurar é que a señora alcaldesa actual, que no 2009 entrou xunto con Feijóo, foi absolutamente incapaz e incompetente de pedirlle á Xunta de Galicia, gobernada polo seu mismo partido, esa residencia. E podo demostralo porque teño un documento do Rexistro de Entrada da Xunta de Galicia, está aquí, que se pode ver, podo imprimir incluso en grande, para que se vexa, donde a Xunta de Galicia devolve a documentación ao Folgoso do Caurel para ese proxecto de ampliación. E como a alcaldesa, a diferencia do que fan moitos dos seus compañeros que teñen residencia, decidiu coller a senda da prensa e dos titulares, porque supoño que algo non lle encaixará. Insisto, eu creo que son unha persoa afable, que falo con calquer alcalde, compañeiro, concelleiro do Partido Popular, do BNG, do PSOE, non teño maior inconveniente en facelo, pero digo que preferiu elixir os grandes titulares, porque fíxense vostedes. A Xunta de Galicia, gobernada por o Partido Popular, é a que ten a competencia para facer as residencias, que quede claro. Cousa distinta é que a Diputación, ante a pasividade da Xunta de Galicia, decidira apostar por facer residencias, e ainda non tendo a competencia, en moitos concellos do rural. Pero esa é a realidade. Despois atopámonos con que fai un mes vai a alcaldesa Folgoso de Caurel a reunirse ca conselleira de Política Social da Xunta de Galicia, que é a que tería que facer a residencia. Bueno, dice que fan un balance de que en Folgoso do Caurel todo vai ben, en tema de servicios sociais. Non sei como funcionará a lei de dependencia no seu concello, supoño que funcionará de maravilla. Pero sale dali e dice que insta a Diputación a facer a residencia. Home, a ver, isto é de chiste.
por lo menos un pouquiño de decencia e de dignidade. Que non vos engañen, que non vos engañen. Teño aquí, esta nota de prensa. E claro, hai algo co que me sinto enormemente satisfeito, é que ao final o Partido Popular nos deu a razón, lle deu a razón ao presidente e me deu a min. Porque outro día, eu non sei se se escaparía, o señor Rueda, teño aquí os titulares da Voz do Progreso, anuncia 24 residencias de maiores e bueno, pon aquí non sei que máis pon, bueno, é igual, algo de Rozas, eso non ten nada que ver, xa me emocionei e valelo todo. Quédense, Rueda, 24 residencias de maiores, quen ten a competencia? Rueda, o Partido Popular e a Xunta de Galicia. Bueno, bien, hasta aí todo ben, eso quedoulles claro seguramente, que non os engañen. E por eso, dixen eu, hola, pois o millor non era unha mala idea presentar unha emenda para pedirlle ao señor Rueda, ao Partido Popular e a alcaldesa de Folgoso de Caurel que lle pida ao señor Rueda que inclúa nas súas esas 24 residencias a residencia de Folgoso do Caurel. Porque eu alucino a vehemencia que o Partido Popular pide cousas e teñen a carretera de Folgoso a Seoane feita un asco. Ven a súa alcaldesa pedirlle ao Partido Popular, como lle está pedindo a Diputación, que non ten por que pedírnolo con esa intensidade. Que non os engañen. Despois poderán facer o que queiran, pero non admito máis mentiras neste tema. Así que está claro, estén tranquilos, todo chegará ao seu debido tempo, porque as cousas hai que miralas ben, e a veces non se planificaron ben por parte de quen tiña que facelo, e nós resolveremosles o seu problema. A Xunta e a alcaldesa non. Moitas gracias, señor Rivera. Señor Corujo, segundo turno. Moitas gracias, presidente. Bueno, de entrada, pareceme, señor Rivera, un tanto atrevido xulgar onde vive a alcaldesa de Courel. Non sei se vostede ten moi claro onde está Láncar ou non, pero de entrada deixámoslo aí. E pareceme que tanto a intervención do PSOE como a intervención do BNG o que fixeron constantemente, o que fixeron todo o tempo foi sacar o foco do asunto, que si a competencia, que si a historia do partido, e aquí o que se ven a debatir, o fondo da cuestión é cúmplese o pactado ou non se cumple o pactado. E que hai un convenio do ano 2018 firmado polo presidente desta institución e pola señora alcaldesa do Caurel en representación dos veciños de Folgoso do Caurel. Este e non outro é o fondo do asunto. Vamos a cumprir ese pacto. Ten valor para ustedes o pactado e o asinado nun convenio? Porque levan xa os veciños de Folgoso de Caurel 6 largos anos esperando a que isto se faga e non ven que se avance. Mentras tanto, si ven que se avanza noutras residencias, pois como a Póvoa de Brollón, que decían que en ningún caso, en ningún momento o PP está en contra que se fagan. Temos claro que os veciños de Cervantes ou da Puebla son merecedores, pero a realidade é que hai unha diferencia entre uns veciños e outros. Hai unha diferencia entre uns veciños que ustedes consideran de primeira, que son os dun color político, e outros que consideran de segunda. Ustedes están dicindo, si vamos a facer eso, non se preocupen que vamos a facer. Home, pois eu creo que tanto nós como os veciños que están aquí, pois nos alegramos, para eso están aquí, para eso veñamos. Pero a segunda parte, cando? Porque cando hai a tempo, parece ou entre unha excusa ou unha falta de respeto aos veciños. Moitísimas gracias. Moitas gracias, señor Corujo. Don Efrén. Bueno, señor Corujo, a súa intervención non ten desperdicio. Voulle empezar por o final, voulle devolver a pregunta. Para vostedes, os veciños de Río Torto son de primeira e os de todos os demás concellos onde non fan nada son de segunda. Pregunto, porque collendo a súa maneira de entender as cousas, porque vostede o que di é que a capacidade desta Diputación tanto de tramitación como en orzamento é ilimitada e podemos facer 60 residencias de golpe. Eso é o que acaba de dicir vos, e como hai que gobernar e hai que decidir unha outra, para vostedes entón si que hai moi poucos privilexiados. Aí si que o mellor casi só collen os veciños de Río Torto, no que a Xunta considera como de primeira. Bueno, e despois dice, bueno, ademais o diñeiro é do Estado, pero aún así hai que tomar. E despois dice, non desvíamos o tema, que máis dá quen ten a competencia? Home, hai que ser serios.
hai que ser serios. Porque, primeiro, o que desta cuestión, e dixo o señor Rivera tamén, é que como a Xunta de Galiza leva anos abandonando os maiores desta provincia, anos, gobernos desta Diputación, nos que eu non formaba parte nesa primeira decisión, decidiron suplir a ineficacia ou a ineptitud da Xunta de Galiza. Ese é o foco que a vostede non lle gusta. E despois, claro, non, e que importa que cando había o bipartito xa houbera un proxecto que despois o PP desbotou por dúas vías. Desbotouno dende a Xunta de Galiza e desde a Alcaldía. Eso que máis dá? Que máis dá que hai 20 anos puderan ter unha residencia. Eso que lles importa aos veciños. Pero mire, falabra da palabra. Xa llo dixen na primeira intervención. Non se preocupe, porque a historia demostra quen ten palabra e quen cumple é a Diputación de Lugo. E gracias á Diputación de Lugo xa hai moitos veciños que disfrutan da atención aos seus maiores e haberá máis, e entre eles os veciños de Folgoso do Caurel. Pero como lle dixen antes, e este é o foco que a vostede non lle gusta, será grazas ao goberno desta Diputación do BNG do Partido Socialista e a pesar do goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza que os abandona históricamente e sigue os abandonando, porque ni siquiera, mire, ni siquiera teñen a decencia nesa reunión entre eles de decir, vámonos reunir ca Diputación porque se é un tema de orzamentos, pois o mellor podemos meter unha inyección e aceleralo, ni siquiera. O que aportan vostedes é o cero absoluto, pero non se preocupen, nin vostedes nin os veciños de Folgoso. Terán residencia grazas á Deputación de Lugo. Gracias, don Efrén. Señor Rivera, segundo turno. Sí, a verdad que é así. Eu reitero o que dixen, tan pronto como sea posible, terá lugar esa posta de largo desa residencia, como se está facendo con outras. O que pasa é que este discurso que ten o Partido Popular se cae por o seu propio peso, porque xa se lían, xa dicen, como non vamos estar de acordo en que a Diputación as faga? Home, claro, se as fai a Diputación, non as fai a Xunta, que é quen as ten que facer, eso o sepan tamén. Pero fíxense, presupostariamente, para que se faga unha idea, a Diputación de Lugo ten 126 millóns de euros de orzamento. A Xunta ten 14.000 millóns de euros. A competencia, segundo a Lei de Servicios Sociais, que poden mirar, é exclusiva da Xunta de Galicia. E quen está facendo as residencias? Adivinen, a Deputación de Lugo. Por iso eu quero que, mirándolles os ollos, valoren tamén o esforzo que está facendo esta institución, que valoren o esforzo que estamos facendo de aposta política. Eu sei que se fai moita política con isto no Concello, se leva maldecindo a Deputación moito tempo, pero tamén houve certos trámites que houve que facer que vostedes non saberán. A aprobación do proxecto básico estuvo supeditada á aprobación do Plan Xeral de Folgoso do Caurel, que se aprobaba xa fai un par de anos. Eso condicionounos tamén e ralentizounos. Podeno ter en conta calquera alcalde. Dicir, bueno, siga o seu trámite normal, tamén temos máis limitacións de persoal, temos máis limitacións de certas cousas nas que nós non temos a competencia. Pero ainda así, tan pronto como sexa posible, esa residencia será unha realidade. E insisto, por iso presentamos esta emenda, non é un capricho, non que non os asusten agora e vos digan no, esta emenda presentástela para non facela. Non, home, non. Non é que haxa un compromiso con Folgoso. Hai 18 compromisos con 18 concellos da provincia, incluído as que se van a abrir próximamente se están construindo. Eso non se preocupen que está firmado e hai un convenio. E podo dicilo moi orgulloso, que a Xunta de Galicia non temos convenios, nin hai ningún convenio para facer ningunha residencia, aínda que algúns traten de enmascaralos cando son fondos do Estado. Pero, bueno, que me dá igual, que estén tranquilos, por iso presentamos esta emenda, porque o xusto nos parece que se outro ten a competencia, como pode ser, pois pasa nas vosas casas, oye, se o problema é teu, pois, home, eu podo axudar un pouco, pero tampouco che vou resolver o problema inteiro. Nós o que pedimos é que se a Xunta, que é a de Galicia, gobernada polo Partido Popular, a alcaldesa do Partido Popular, pois que incida un pouquiño, non sei, se que lle boten unha mao, porque ao mellor tamén nos libera, nos pode axudar a contribuir, liberar ese crédito para facer outras cousas. É o único que estamos pedindo, non que non se vaxen ca idea de que esa residencia non se vai a facer para nada, porque está comprometido, está conveniado, ojalá tuvera esa suerte no meu concello. Vostedes teñen, está conveniado, está comprometido, está asinado. E por eso presentamos esta moción, porque creo que é o lóxico. Porque se van a firmar convenios con outros concellos para facer residencias non poden ter en conta de Folgoso do Caurel?
É o que Gracias. estamos pedindo. Eso é razonable. Gracias, señor Rivera. Señor Corujo, turno de peche. Moitas gracias, señor presidente. Moi brevemente. Saímos tanto o grupo do PP como penso que os veciños do Folgoso do Caurel solo medianamente satisfeitos deste pleno. Dicen que van a cumplir a súa palabra, pero non poñen data. Insistimos, tuvemos un debate non que se falou de moitas cousas, nos que se estuvo enredando, no que se falou da historia, pero non se chegou a concluir. Vai a cumplir a Diputación de Lugo ca súa palabra co seu compromiso escrito sí ou non, e de ser así, cando? Esa é a fecha. Os veciños de Caurel están xa fartos e cansados de esperar desde ese ano 2018. Muchas gracias. Moi ben, por rematado o debate, sometemos a votación a proposta do Partido Popular, non a residencia do Caurel, que quede claro. A proposta do PP. Votamos. Votos emitidos 25, a favor 12, en contra 13, non hai abstencións, queda rexeitada a proposta do Grupo Popular, non a residencia de Caurel. Continuamos. Vamos ao punto número 10, que é unha moción do Grupo Provincial Popular para reclamar melloras urxentes en infraestructuras viarias para garantir a comunicación e a seguridade viaria no suroeste da provincia. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención do señor presidente, don José Tomé Roca, e dos señores e señoras diputados e diputadas, dona María del Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío e dona Marisol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora diputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorde informar favorablemente a moción presentada e levar ao pleno para a súa aprobación se procede. Muchas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa ao conxunto do pleno, ten a palabra don Antonio Mejide. Sí. Ahora sí. Moitas gracias, presidente. Bueno, os xeos do non votaron non. Outra vez máis, os veciños do Caurel, os cales les decimos adiós ahora que abandonan o salón de plenos. Como me temo que votarán non, tamén as comunicacións. Non a un dereito básico que temos os veciños da provincia de ter garantida a seguridade para poder movernos entre a provincia e entre as provincias da nosa comunidade autónoma e o resto do noso país. Hoxe pedimos algo tan simple, tan lóxico, tan sinxelo como dar conexión aos veciños da provincia de Lugo entre a provincia de Lugo e co resto de provincias en condicións de seguridade, comodidade e, como é lóxico, con unhas condicións dignas do século XXI. Porque a día de hoxe moverse por certas partes da nosa provincia é directamente un perigo. Vamos a comezar nesta exposición de motivos ou nesta intervención falando polo que nos compete directamente á Deputación Provincial e é pedir a mellora ou arranxo ou unhas obras de ensanche mellora para ter unhas condicións dignas nas estradas provinciais LUP 4001 e 4002 que conectan, como ben sabe o presidente e o resto do equipo de goberno aos concellos de Palas, de Melide e de Antas. Estradas que están neste estado, un estado de pavimento mellorable, bastante mellorable, cunha sinalización tamén moi mellorable e que necesitan un ensanche. Un ensanche necesitan porque estas vías utilizan os veciños de varios puntos destes municipios non só para conectarse entre sí, sino tamén para conectarse coa 54 e por eso é tan importante dar unha conectividade adecuada aos veciños desa parte da provincia con unha infraestructura esencial e principal como é a autovía Lugo-Santiago, como ben saben. Dar conexión co resto do territorio da comunidade autónoma, dar conexión entre os territorios, con os centros de traballo, de educación, de ensino e demais. Por tanto, este é o primeiro punto que defendemos hoxe neste debate e agardamos contar co seu apoio, aínda que están anclados nese non a todo. E falando de atrasos ou de non é a palabra que recibimos cada vez que lle pedimos ao Goberno de Sánchez investimentos ou melloras de infraestructuras para a nosa provincia. En este caso, vamos a falar da 56, que probablemente se leve a palma en canto a retrasos, en canto a, evidentemente, a falta de conexión. A 56 sería unha infraestructura fundamental para a provincia de Lugo, sería unha infraestructura que conectaría a provincia de Lugo con Ourense,
e que leva demasiados anos dormindo nun caixón do Ministerio, demasiados. Moitos máis dos que nos gustarían a todos. Estou seguro que tamén dos que lle gustarían ao propio presidente da Deputación. É unha infraestructura que nos conectaría con outra capital. Lugo e Ourense somos as únicas capitais de Galicia que non estamos comunicadas por autovía, porque, como digo, ese proxecto está dormindo nun caixón do Ministerio. Pero tamén sería unha autovía que nos conectaría coa alta velocidade. Saben que a alta velocidade, a provincia de Lugo é a única que quedamos fora da rede de alta velocidade española, de Galicia e de todo o noso entorno. Somos os únicos que quedamos illados e que a alta velocidade nin vai a vir a curto prazo nin a medio prazo, porque as obras que están facendo non posibilitan a circulación de trens de alta velocidade. Ou, polo menos, vou a corrixir para que o presidente non intente facer ingeniería léxica co lenguaxe. Non poden circular a alta velocidade trens de alta velocidade. Poderá circular trens de alta velocidade, pero a unha media de 75 km por hora. Eso é o que din os estudios, eso é o que din os proxectos e, por desgracia, eso é o que padeceremos nos próximos anos a provincia de Lugo. Mentres, pois siguen os compromisos incumplidos. A autovía A56 sigue olvidada, decían alá por outubro do 2023 nos medios de comunicacións. O Goberno esquiva concretar plazos para as autovías Lugo-Ourense e a de Ponferrada, tamén decíase en maio do pasado ano. En definitiva, abandono nun caixón, como viñamos dicindo. Queremos ir a Ourense, os veciños da provincia de Lugo, queremos comunicarnos coa zona sur da nosa provincia, e se queremos ir hacia esa zona ou hacia esos concellos, o que nos atopamos é esta estrada. Esta estrada, conocena, eu creo que todos, conocena o seu estado. Miren perfectamente os socavós, de máis de 15 centímetros de profundidade, máis de 20 en algún punto, é directamente un perigo circular por ela. É un perigo de tal calado que os propios alcaldes do Partido Socialista teñen que manifestarse contra ela. É un perigo de tal calado que a última vez que me desplacei precisamente a participar nesta concentración destrocei unha roda. Pero había unha cousa que me chamou máis a atención, non só destrozar unha roda, sino que había un cartel que poñía carretera ao inferno. E así é como os veciños puxeron un cartel que, por certo, retiraron en minutos, e como describían perfectamente a situación desta estrada. Estrada ao inferno. Moitas gracias. Señor Mejide, non me gusta interrumpir, pero vou dicir unha cousa. Os técnicos, non eu, os técnicos, dicen que esas vías están preparadas para circular a 220 km por hora, non a 75, 220. Sí, sí. Continuamos con o debate. Só unha aclaración. Como vostede me pinchou a mí, eu lle devolvo a explicación. Está nos documentos técnicos. Ben, señor Rivera, confronta usted co señor Mejide. Sí, a ver, eu claro que vamos a votar que non, pero voulle tratar de explicar como fago sempre por que non facer como fai vostede, que vota que non e non explica nunca por qué. Estuve moi atento ás dúas intervencións anteriores súas. É curioso a gran cantidade de contradicións nas que entre vostede e o seu partido cando fala. Non se dá conta, pero é verdade, porque fala da plataforma que foi expulsada do Parlamento galego. Amigo, por mal comportamento, dixo. Porque non guardaban as formas. E aquí, claro, aquí porque somos uns non sei que. Bueno, mira que temos paciencia, Fixo mención veladamente ás nosas primarias, como as que ten o señor Feijóo para chegar a donde pretende chegar, que chegou e se cargou a Casado por intentar denunciar a corrupción no seu partido. Fala vostede, xa está na estrategia, que faime moita gracia, porque xa se lles bebir, dixo a miña compañera Pilar, xa está ali desde, como se chamaba ese deste que pagaron con diñeiro negro? A de Génova, ese. A de Génova, pois xa están con instruccións. Venga, ahora la apagón é culpa de Sánchez. Bueno, home, pois sí, está ben, pero Sánchez tamén, o volcán tampouco lle prendería lume, logo. É que, a ver, home, por favor, é que xa se lle vivir eso sí. Neste caso, outra contradición do Partido Popular é que vostedes falaron aquí, a culpa da Sánchez, da Dana, era de Sánchez. Mira que rápido Rueda, Ayuso, el de Murcia e la de Extremadura le pidieron ayuda a Papa Sánchez. Amigo, cambiou o conto. O medo é libre. Co cal, me dan a razón. La culpa non era de Sánchez, era de Mazón. Hasta rima todo. Podemos seguir.
Cando o bipartito viaxaba a Sudamérica, eran as repúblicas bananeras. Ahora que vai o señor Rueda, é unha oportunidade única para que despegue el sector industrial. Eu alucino. É que alucino. E agora hai normas que son excepcións que son normas en función de quen goberne nun sitio ou noutro. Home, a ver, é que se desmontan solos. E depois vamos ao tema da moción, que aquí mezclaron unha pila de cousas. Bueno, sí, toda unha zona sur da provincia, estaba mirando aquí detenidamente, pero non vin nada da luz 651, a de Folgosa Seoane. Vaya por Dios. Eso está no sur, ou máis ou menos, non sei, así debe estar, ou. Home, saberá calé, ou. Caeuselle redonda, saberán calé. E pois non a vexo aquí, non sei se se olvidarían, non sei se ao mellor teñen que emendar isto. Eu, se queren, correxímolo, non hai ningún problema. Pero aquí non a piden. Fala vostede de chegar a Ourense, doulle unha solución que xa propuxo o presidente varias veces, que desdobren o corredor e chegamos nun periquete. E dicía, cando falábamos da alta velocidade, que vostede a 200 e pico non vai por esas vías. Van. Si votaron en contra do aborto, son os primeiros en despois defendelo. Votaron en contra da lei homosexual, os primeiros en facer bodas. É así, non me mire raro. Se non sabe o que vota o seu partido, pois ao mellor ten que preguntar. Pero é que é así, que eu sei, non é? É que eu de verdade que alucira que non teño moito que decirlle. Bome, sí, voume fachendar un pouco do que fai o presidente, porque tamén, claro, estou falando de todo menos do que teño que falar, xa me despista. Pero é importante que a xente se dé conta de como minte. Mire, 27 millóns de euros, incluída a conservación, vas destinados a estradas, que é o 21% do orzamento. E voulle dar unha alegría que vostede non falou deso, tampouco pon aquí na moción, que aquel caprichito del señor Martínez e da señora Candia del aglomerado en caliente, 10 millóns de euros, amortizou o señor presidente, fai poucos días, 6 millóns. Caramba, 6 millóns de euros. Entonces, xa debe de acero. Mire usted que milagro, tan mal están as carreteras. Home, pois habrá algunhas que están mal, pero ojo, as da Xunta, algunha, eu non sei, cando vayan por esas autonómicas, paren e poñan ali o pé, saco unha foto tamén de paso, porque ben non están, eu non sei, fala destas, os accesos a Chantada na rotonda aquela, madre mía, outro día casi me mato. Eso de quen é? Pois, a ver, hai que ser realistas, cando se pide algo, pidámoslo ben, organicémolo, seamos serios, e se houbera metido aquí as da Xunta, pois bueno, mellor non sería a todos. Pois o presidente anunciou outro día, leva metidos 12 millóns de euros, máis 3,5. Se lle parece pouco, é o investimento da historia desta institución máis elevado en carreteras, porque claro, o señor Cacharro en paz descanse, collía e facía pois carriles bici, como dixo a señora Candia aquí ao señor Martínez algunha vez. Dios los cría e ellos se juntan. Que lle vamos facer a Dios? Pero que é verdad. Entón, que me está contando? A maior investimento en carreteras se ven con estas cousas. Moitas gracias, señor Rivera. Polo BNG ten a palabra dona Iria Castro. Grazas, presidente. Ben, o tema das estradas provinciais é un tema moi recurrente nestes plenos. Neste caso, traemos estradas provinciais, traemos a Nacional 540, a 56 tamén. Eu xa en novembro pasado debatí unha moción sobre estradas provinciais en xeral, onde citaba outra anterior que vostedes presentaran, e eu ainda lles dicía que faltaban 3 mocións, unha sobre as estradas da Mariña, sobre as da Terrachá, unha sobre as da Ulloa, e hoxe traen outra das que eu vaticinaba, que é unha sobre as estradas da zona sur da provincia. Eu non son vidente, pero é que vostedes o saben falar de estradas. Dicíanos antes o señor Balado, vostedes están gobernando unha provincia, non teñen que vir aquí todos os días cargando contra a Xunta. Debemos de gobernar moi ben esta provincia para que vostedes só poidan traer aquí temas de estradas provinciais. Debemos de estarlo facendo moi ben. Eu non sei se entender isto como unha especie de parabéns velados, non sei, porque ou non teñen ganas de traballar ou o resto facémolo moi ben. Ben, pero para centrarnos no tema estradas, as estradas que se traen hoxe non son unha novidade. De feito, a Nacional 540 xa centrou varias mocións porque o seu estado, como se establece na exposición de motivos, é preocupante e é horroroso. É preocupante por unha parte para a seguridade vial e por outra parte, obviamente, para o desenvolvemento das poboacións que atravesa, xa que hai moita xente que prefire evitar pasar por ela. Vostedes teñen os mesmos datos disponibles dos que temos nós.
En febreiro de 2024, o Ministerio de Transportes adxudicou un proxecto de reforma integral por 11 euros. Este prazo estendeuse hasta 2027, etc. Agora mesmo só están reparados 10 km dos 80 en total. E está claro que a xestión do Goberno central nesta estrada é insuficiente. E por iso, onde BNG estamos traballando continuamente para que se cumplan estes compromisos. Dende 2023, que Néstor Rego xa instou a unha actuación urxente do Ministerio, especialmente no seu paso por Chantada, porque era unha demanda da veciñanza chantadina, e posteriormente levamos a cabo diferentes iniciativas, caravanas de coches, diversas campañas como de arranxo xa das nosas estradas, a instalación de 2 vallas nas que pedimos o arranxo inmediato da vía, participamos en varias manifestacións, o señor Ameijides sacaba antes unha foto dicindo que os alcaldes do PSOE, tamén había concelleiros do BNG aí, tamén había, porque tamén estamos traballando a través dos nosos concelleiros dos municipios afectados. Pero que nós, a diferencia de vostedes, non temos ningún problema en demandar que se cumpran estes compromisos. Eu non vin a alcaldesa do Courel manifestarse para que amañen a luz 651, porque eu estive este fin de semana no Courel, pasei pola luz 651 e buscando ahora aquí en internet, se busco Lugo 651, aparece unha foto de novembro de 2024. Bueno, está igual. Está igual, o que pasa que ahora sí se pode pasar por ela, pero está exactamente igual. Os coches teñen que pasar a 10 por hora. Menos mal que por fin conseguiron abrila. Por iso lles digo que nós non temos ningún tipo de problema en demandar que se cumpran compromisos. Con respecto ás estradas da Lugo LUP 4001 e 4002, decía o compañeiro Pablo Rivera que, por suposto, que as que necesitan reparación, que aí está todo o esforzo do Departamento do Servizo de Vías e Obras para facelo. Faránse antes ou despois, pero, como decía, aumentouse o orzamento, que era o que vostedes pedían para os orzamentos deste ano. Aumentouse. O presidente acaba de dicir que se acaba de aprobar un plan de 3 millóns de euros para estradas. Nós estamos traballando. Que están facendo vostedes? Iso é o que me pregunto eu. Grazas. Muchas gracias, dona Iria. Señora Meijide. Señor Tomé, reto a que vayamos a un notario, que poñamos os cargos a disposición, os dous, e se a media de circulación, a media, entre Lugo e Ourense da alta velocidade e 220, dimitamos un dos dous. Reto. Solo van a circular a 220 nun punto, e precisamente no concello dese señor, en Láncara, na variante de Puebla, de San Julián, nun punto, de uns kilómetros moi determinados, creo que eran 7 ou 8 kilómetros, solo nese punto, no resto trazado é o mesmo. Por tanto, a media de velocidade entre Lugo e Ourense son 75 kilómetros por hora. Digo yo aquí, digo yo diante de un notario ou digo yo donde queira, e ao contrario, se estou mentindo, acepte o reto. Lugo queda fora da alta velocidade. Ten a oportunidade hoxe e a valentía de poder demostrarlo si se atreve. Señor Rivera, hoxe vexo nervioso, vexo descentrado, debo quedar estasiado despois do congreso do fin de semana, porque falou de Génova, de Mazón, que falou de viaxes, falou do aborto, falou de todo, menos da A56, menos das estradas provinciais, menos do estado perigoso no que está a Nacional 540, pero vostede siga elucubrando, non hai problema ningún. Mire, nós o que temos moi claro é que cando gobernábamos firmábamos un compromiso o 4 de maio de 2018 para repavimentar íntegramente a Nacional 540. 10 días despois deste compromiso, houve unha moción de censura e 7 anos despois siguen sin estar repavimentado esta vía. Vostedes prometeron o 7 de agosto de 2023 que iban a reasfaltar íntegramente esta infraestructura. Hai 2 anos, todavía sigue sin estar asfaltado. Volveron a prometer en febreiro de 2024. Decían que para ese verán iba a estar reasfaltado. Estamos chegando a xuño. Estamos entrando en maio de 2025 e a tal momento sigue estando non igual, sino moito peor esa infraestructura, que é un verdadeiro perigo, un perigo constante. E sábeno vostedes, sábeno os seus alcaldes, pero sobre todo sabemos todos os que con certa frecuencia, e sobre todo os que pasan a diario, se xogan o seu tipo circulando por esa estrada. Gústame escoitar o Bloque Nacionalista Galego, que son determinantes, decisivos en Madrid, dicen que Néstor Rego é decisivo en Madrid.
pois é decisivo que faga algo, porque leva moito tempo xa apoiando a Pedro Sánchez e as estradas siguen peor que nunca, as autovías siguen máis lentas que nunca, sigue sin avanzar absolutamente nada a nosa provincia e a única realidade é que nin alta velocidade, nin autovías, nin mantemento das estradas, nin nada. Esa decisión que ten o BNG únicamente lle sirve para para contratar vallas publicitarias. Gracias, señor Mejide. Don Pablo, segundo turno. Nada, non pasa nada. Digo, claro, non me extraña correte, vostede non ten nada que perder. Valor en alfa non é? Que carallo, así tamén reto eu. Claro, a ver, vamos a ser serios. Eu tamén tonto non son, hai que recoñecer que esa estrada non estaba ben. Pero non están ben nin as do Estado, nin as da Xunta, nin todas as nosas están ben. Eso sabe o calquera. Pero claro, cando un fai esta moción, se fora serio, pois, home, podía haber metido algunha desas da Xunta que vostede sabe perfectamente como a min que tampouco están ben. Parecía que miña compañera Pilar, me fixo gracia, o de toca fora da verbena, pero vostede sempre toca fora da verbena. Claro, que é verdad. Sempre cometo os mesmos erros. Láncara sí, porque en Láncara somos moi rápidos, entón ali o tren colle velocidade, non se preocupe que vostede non se poña por o medio, eso sí, non vaya a ser. Pero a ver, o da Nacional 540, partindo da base que sí, que estaba moi mal, e o das carreteras en xeral é como as relacións. Se non as cuidas ao principio e durante o tempo, despois ao final, pois corres o risco de que se deterioren. Que é o que lle pasou a Nacional 540. Moito amor ao principio, despois chegou o PP, houve algo de Cristo, e, bueno, pois a deixaron abandonada. E ora ven o Partido Socialista, vale, pois ao mellor un pouco tarde, pois pode ser, pero xa non vou entrar no detalle, pero é que xa empezou outro día, entón, cando saben que algo se move, alá vai el equipo A, todos ali postos, bueno, porque saben que o día seguinte, porque alguén lle lo filtra da xefatura de estradas do Estado, porque siguen tendo amigos, é bon ter amigos en calquera sitio, se lle vou a verdad, e ali vai, a Meijide, co diputado de Trabada, bueno, non sei se foi este caso, da igual, van ali e non sei se levaban chalecos, teño que pensarlo, non sei, non me acordo moi ben, ao mellor levaban hasta chalecos, deben ter unha pila deles. Deberonlle salir a 0,50 o chaleco, porque a cantidad deles que compraron... Bueno, espero que os compraran a China e non a Estados Unidos, non vaya a ser. Bueno, falando en serio, evidentemente, vostedes utilizan esa política que a mí me parece hasta simpática a veces, pero a realidade é que o Goberno empezou as obras esta semana, están cas obras de reafirmado, e nos próximos días, meses, acabarán as obras desos 69 kilómetros, que coincido con vostede, que é unha arteria fundamental para conectar Lugo co sur da provincia, pero tamén, insisto, pois ao mellor vostedes podían poñerse cos chalecos ali en Sarria, xusto ali onde acaba o corredor, a autovía, vayan ali un día, pidan ya a Rueda, ya a nova conselleira, que nos acaben o corredor. Por que eu non o vou facer? Eu non son moito deso. Xa vin tantos chalecos que os teño aburridos. Xa non me fan gracia ninguna. Así que sean serios, por favor, e retiren esta moción, porque estamos a tempo ainda. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Dona Iria. Grazas, presidente. Decía vostede que o traballo a través de Néstor Rego é inútil. Bueno, entón, todos os diputados que teñen vostedes en Madrid, vostedes que son un partido de Estado, vostedes que presumen de ser os únicos que traballan por isto, como é que ainda non chegaron a algún tipo de acordo con Pedro Sánchez a cambio de algo para que nos amañen ipso facto a Nacional 540? Non saben vostedes debatir en Madrid, non saben chegar a acordos. A acordos xa sabemos que non saben chegar. Decía, estamos incomunicados, sin alta velocidade e tal. E cando se vai animar a Xunta a pedir as competencias ferroviarias? Eso non. Iso é moito traballo, verdade? Iso é demasiado traballo para un partido que está moi cómodo aquí instalado na oposición sin ter que facer nada que sexa mollarse.
Por iso son os demais quen teñen que facer as cousas. Por iso son os demais quen teñen que facer as residencias de anciáns que vostedes non deben querer facer. Por iso somos nós todos os que temos que traballar, porque vostedes só valen para señalar o fallo, para señalar o bache. Xa lle dixemos que estamos traballando. A pregunta é que están facendo vostedes. E con respecto ás estradas provinciais, o mesmo. É unha pena que se marcharon os veciños de Folgoso do Courel, porque poderíamos falar tamén da LUS 651, e porque para vostedes só hai veciños de segunda e veciños de primeira cando vostedes o din. Porque os veciños de Folgoso do Courel que estaban aquí, ademais de estar esperando por unha residencia que por suposto necesitan e que chegará, estarán esperando tamén por médicos, estarán esperando a que se llamañe a LUS 651, estarán esperando por moitas máis cousas que son competencia da Xunta, competencias directas para as que teñen tamén un orzamento. E vostedes nunca se corresponsabilizan de nada, nunca se responsabilizan de nada. Sempre é a Diputación, que non ten competencias en nada, a quen lle botan a culpa. Pero saben que nos vamos a seguir traballando, nos vamos a seguir presionando en Madrid, pero o día tamén que se consiga algo, tamén poden dicir que Néstor Rego fai algo, non pasa nada. Poden admitir, eu xa lle dixen que nós sí que estamos ao servizo do povo, vostedes están ao servizo do partido. Por iso, se en Madrid estuvera gobernando Feijóo, estarían ben caladiños aí sentados. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. E agora turno de peche para o señor Meijiza. Dona Iria, é complicado chegar a acordos con que non se senta a falar, é moi complicado. Como comprenderá, cas paredes é moi complicado falar. E ese Sánchez e o BNG, evidentemente, o que fai é firmar cheques en branco constantemente a Pedro Sánchez dende hai 7 anos sin traer absolutamente nada para Galicia. Ten razón, efectivamente, non se pode, cando hai que chegar a un acordo, hai que dar e recibir, pero vostedes nunca reciben, ou polo menos non recibimos nada, os galegos polas súas negociacións. Señor Rivera, de valor a baixa, a eterna promesa do Partido Socialista, falémonos de tú a tú. Fala de cuidar as relacións. O mellor deberían cuidar vostedes tamén un pouco internamente, porque parece que non se está dando moi ben, que parece que non están cuidando moito os seus, ou polo menos eso é o que nos quedou claro deste fin de semana. Se quere de a volta gírese, pregúntelle os que ten detrás, que non opinan tanto como vostede e o seu presidente. Bueno, vámonos a centrar. Hoxe o debate é moi sencillo, sí ou non? Sí ou non a A56, sí ou non a mellorar as estradas provinciais no sur da provincia. Gracias. Claro, usted gastou o tempo no que non tiña que gastar e ao final non foron do que tiña que falar. Mire, unha cousiña antes de votar. Sin acritud, como decía Felipe González en tempos. O do reto, eu creo que vostede non está en condicións de retar. Creo, incluso tamén, xa que vostede le fala de cousas internas, a mí tamén me chega alguna cousa interna dese bando e creo que non está en condicións de retar, creo. En relación ca alta velocidade, voulle deixar claro unha cousa. Mire, usted levante acta notarial, mire. Usted confunde a alta velocidade ca velocidade alta. Sí, xa sei, falle moita gracia, pois poden rirse, claro, igual que en Francia, a alta velocidade é de 250. A alta velocidade en Francia é de 250, non é de 300. Claro que se poden rir, claro, poden rirse. A ignorancia é así. Pero, mire, a velocidade alta está ata o tope de 300 km por hora. Tope, velocidade tope. 300 km por hora. Velocidade media de alta velocidade, 240. Velocidade media. Velocidade alta, máxima 220, velocidade media entre 150 e 160. Que quede claro, porque eu non dixen que a velocidade media foran 220. Eu dixen que esa vía ten, lógicamente está autorizada, non todo o trayecto, é evidente, pero hasta 220 km por hora, igual que a Madrid, ata 300, e non en todo o trayecto. Iso é o que dixen antes para que quede claro. E xa antes de rematar, deixando a alta velocidade a un lado, a velocidade alta, quero dar as gracias aos veciños do Courel polo seu comportamento xa aquí neste pleno, a diferencia dos que vostede dirixe de BCRA. Así que, gracias aos veciños de Courel. Rematado o debate desta iniciativa do Grupo Popular, sometémola a votación. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 12, en contra 13, non hai abstencións, queda rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 11, que é a dación de conta do informe anual 2025 sobre o control interno da Diputación de Lugo 2024.
Punto número 12, dación de conta do decreto da Presidencia sobre a adscripción da diputada provincial dona Iria Castro Fernández á Comisión de Goberno. Creo que aquí Comisión Informativa. Comisión de Goberno, no. Xunta de Goberno. Xunta de Goberno. A Comisión Informativa xa estaba. Bueno, aquí creo que hai un erro, é a Xunta de Goberno. Está escrita a Xunta de Goberno dona Iria. Punto número 13, en todo caso, revisamos e informamos ben no próximo pleno. Dación de conta do decreto de presidencia relativo ao nomeamento do diputado provincial a Xunta de Goberno, perdón, a Xunta, así está ben, están as dúas ben. Dación de conta do decreto de presidencia relativo ao cesamento do diputado provincial don Miguel Fernández na Delegación Executiva da Área de Xestión Territorial en materia de vías e obras. Punto número 15, dación de conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de marzo de 2025. Punto 16, comunicacións de presidencia que non hai. E punto 17, rogos e preguntas. En primeiro lugar, temos un rogo que formula don Antonio Amaijide. Bueno, moi brevemente, presidente, non fai falta, evidentemente non nos centramos na petición que facemos para a mellora do Paseo do Rato no que aconteceu nos desbordamentos que houve froito desa granizada tremenda ou desa tormenta tremenda que vivimos en esta cidade, senón que o que queremos é pedir un mantenimento axeitado e periódico real deste paseo que nos últimos anos vimos como se abandonou de xeito progresivo ou se empeorou o mantemento do mesmo, tanto das zonas verdes como moi especialmente dos sendeiros e moi concretamente do cauce. O motivo polo cal entendemos que a Diputación debería estudar e acometer ou solicitar os permisos oportunos para poder proceder á limpeza dese cauce, igual que se fai noutras zonas da provincia, porque, como ben saben, especialmente os que residimos aquí, cada vez que hai certas precipitacións, sin necesidade de que sexan demasiado abundantes, pois existen problemas de desbordamento. E o que pedimos, como digo, é que non sexan tan habituales esos desbordamentos. Hai momentos puntuais, como que vivimos hai un par de semanas, que son inevitables, evidentemente, pero falamos dese mantenimiento periódico é necesario porque son demasiado habituais esos desbordamentos. Por qué? Porque o cauce está totalmente cheo de maleza, perdón, máis que de maleza, incluso de sedimentación de materiais. E iso é un pouco que queremos transmitir e rogar, neste caso, o equipo de goberno da Diputación. Gracias. Dale outro rogo que parece que formula don José Demetrio Salgueiro. Gracias, señor presidente. Ben, de todos é coñecido que os recursos naturais e paisaxísticos da provincia son moitos e, xunto con outros do ámbito patrimonial e cultural, supoñen un importante atractivo turístico polo que compre que a Diputación Provincial de Lugo, no que atinxe as súas competencias, favoreza a súa posta en valor. Co inicio da temporada alta é previsible que aumente o número de visitantes a todas estas zonas de interese turístico da provincia, como, por exemplo, as praias da Mariña ou a Ribeira Sacra, entre outros. Polo tanto, tamén aumenta, como cada verán, o volume de tráfico nas estradas de titularidade provincial que dan acceso a estes distintos puntos. É fundamental garantir o acceso a estes recursos en condicións de seguridade, non só para o impulso do sector, senón para todos os usuarios das vías da rede provincial nos distintos municipios da provincia. Por todo isto, pedimos que a Diputación de Lugo desenvolva de inmediato un plan de posta a punto das principais zonas turísticas nos distintos municipios da provincia de cara á campaña de verán, que inclúa, entre outras medidas, a posta a punto dos elementos patrimoniais e naturais da Diputación Provincial de Lugo, así como as necesarias tarefas de mantemento e arranxo das estradas provinciais, labores de desbroce dos marxes de todas as estradas da provincia, priorizando aquelas con maior volume de tráfico e as que dan acceso a puntos de interese turístico. Moitas gracias. Moitas gracias. Antes de dar a palabra aos que van a formular as preguntas, dicir dúas cousiñas breves. En primeiro lugar, eu non sei, señor Meijido, onde vive vostede, porque
desde que eu son presidente, xa se fixo no rato carril bici, que non había, se mellorou o de Xabre, que non estaba mal, se melloraron 50.000 cousas. E o rato sempre está en boas condicións. Non se sabe que o cauce, por exemplo, non o podemos tocar sin permiso da Confederación, por exemplo. E eu non sei, pero, hombre, esta riada que hubo últimamente, se vostede me pode dicir a maneira que colla auga no cauce, bien, pero que aí, se se ve as ladeiras onde subiu, en oblicuo, eran 3 caudales do cauce. Se me dice como podemos encauzar eso, pues yo agradecería, porque claro, non sei. E logo, gracias, señor Demetrio, por avisarnos, sin ustedes non sei que íamos a facer, pero vou a dar as gracias, pero isto xa está previsto, os desbroces, esas cosas están previstas. E non sei que é o que temos nós deteriorado. Que mire a Xunta de Galicia o que ten deteriorado por aí adiante, porque a competencia cultural e natural é da Xunta de Galicia. Recursos naturales e recursos monumentais son competencia da Xunta, non da Diputación. Redirija usted o tiro cara ao outro lado. Os que fixemos a Mili sabía que facer unha corrección de tiro. Se usted sabe o que é eso, pois eso, faga usted unha corrección de tiro. Vamos coas preguntas. A primeira das preguntas formula don José María Fernández. Gracias, presidente. Familias dos usuarios e traballadoras do Centro Residencial de Trabada teñen trasladado ao Grupo Provincial Popular o seu malestar en relación a aspectos de funcionamento da residencia que forma parte da rede provincial da Diputación de Lugo e incluso afirman ter presentado queixas ante o libro de reclamacións. A vista do exposto, este grupo formula a seguinte pregunta. Que tipo de medidas ten previsto adoptar o Goberno provincial para garantir o cumprimento do prego de condicións da licitación do servizo, do convenio colectivo das traballadoras e garantir o benestar dos usuarios do Centro de Atención a Maiores de Trabada? Gracias. Gracias, señor diputado. Para dar resposta a esta pregunta, ten a palabra don Pablo Rivera. Bueno, eu creo que antes de formular esta pregunta, se o Partido Popular tuvera o máis mínimo de sensibilidade, realmente lle preocuparan as residencias, o primeiro houbera sido pois agradecerlle a todo o equipo de directivo e de xestión, a DUES, ATS e xerocultoras, que onte tuveron unha situación complexa co apagón e que estuveron, como soe ser habitual, á altura. En relación á súa pregunta, sí que moitas gracias para todas elas, especialmente elas, porque, como saben, son a maior parte mulleres. Quero decir que, en relación á súa pregunta, non existe na actualidade ningún tipo de reclamación relativa á aplicación do convenio colectivo das traballadoras dos CAM de Trabada e tampouco consta ningún incumprimento das condicións establecidas no expediente de contratación, tanto no relativo ao prego administrativo como no de prescripcións técnicas. Non sei se poden dicir eso todas as residencias da Xunta de Galicia, e o deixo. De maneira que a Deputación cumpre sempre en todas e cada unha das súas residencias. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Non sei se quere repreguntar. Sí, ten a palabra. Señor Rivera, mira, vaime perdoar, pero evidentemente que hai problemas na residencia de Trabada é público. E non o digo eu, nin o dice o Partido Popular. Díceno as traballadoras que saliron públicamente denunciando os problemas que hai na residencia de Trabada. Ao día seguinte, evidentemente, o resto de traballadoras saliron nun comunicado dicindo totalmente o contrario. Por qué? Porque se presionaron. O alcalde socialista de Trabada personáronselle 20 familiares no seu despacho e dixéronlle o que estaba pasando. Entón, vostede debería saber e non negar os feitos que eu estou argumentando. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. O problema de Trabada é que o Partido Popular pinta demasiado na residencia de Trabada, pero non se preocupe que eso se irá acabando. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. E agora a segunda pregunta, don Armando Castosa, ten a palabra para formulala. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Unha vez iniciada a tramitación do procedemento para o allamento de bens mobles clasificados de efectos non utilizables polo Goberno da institución provincial e que se atopan almacenados na nave propiedade da Diputación de Lugo, situada no concello de Begonte, prevese deixar libre ese espazo de titularidade provincial.
A vista do anteriormente exposto, este grupo formula a seguinte pregunta. A que uso ten previsto dedicar o Goberno provincial a nave de Begonte unha vez sexa liberada dos bens mobles que están en procedimento de allamento e os que son considerados xa como residuo polo Goberno da Deputación de Lugo? Moitas gracias, señor Costosa. Don Pablo, responde aí. Moi obsesionados están ca nave de Begonte. Eu, de verdad, que non vin cousa igual. Decía un compañeiro meu, deixos que monten ali a sede do PPO. Tanto lles gusta aquelo, outrora moitos vos recordos lle debe traer. No, pero falando en serio, vamos a subestar os bens, cumprir no momento procesal oportuno, xa lles comentaremos que é o que vamos a facer ali. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Señor Costosa, quere preguntar? No. No, simplemente decir que temos unha sede moi bonita, moi ben ubicada ao que están todos invitados. Entón, quixo repreguntar, porque se non podía ter a palabra. Responda aí vostede, señor Rivera. Espero que esa non fora pagada con diñeiro negro. Moitas gracias. Por rematado o orden do día, levantamos a sesión. Moitas gracias.